Benfica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 136. Benvidos e benvidas, feliz 2026, unha semana máis, o 11 galego da xornada. Andaba por aí Adrián Tsunami e dixo que madrugando ata Antón madruga, creo que se equivocou, creo que o que está madrugando hoxe son eu, pero bueno, preguntamos agora. Antón Vieites, que tal? Moi boas, feliz ano e todas esas cousas que se din por aí. Feliz ano a golpe de 13 de xaneiro, non? Moi ben. Home, a ver, levábamos en facer directo dende 2025, haberá que felicitar o ano os ficaboleiros e ficaboleiras, digo eu, non? Feliz ano, sí, a todo o mundo. A verdade que en 13 días xa poderon pasar moitas cousas. Xa pasaron moitas cousas, pero aquí estamos. Horario raro, horario diferente. Estou bastante desubicado. Sí, eu tamén, Pero bueno, hai que estar. Ademais, despois disto, normalmente marcho a dormir. Non sei se vai ser o caso hoxe, igual hai que botar unha sesta. Mira, di Mario Formoso se estamos hoxe pola Coruña. Coido que ti sí, non? Que vas ir ao partido. Sí, hubo partido, sí. Non sei se vou a facer contido ou non, depende un pouco de canto me apeteza mollarme ou non, entón non prometo nada. No, e tamén como vai o partido. Confías no Depor hoxe ou non? Sí. É que non é que confíe no Depor, é que só basta con mirar o historial de partidos en Copa do Rei do Atlético de Madrid a domicilio en ronda única ou en partido único. Por lo tanto, obviamente o Depor que é un equipo que ten moito gol, calquera partido como os de arriba teñan o día, Mario Soriano que estará hipermotivado e todas estas cousas, pois perfectamente pode cargarse o Atlético de Madrid. Mira, di Marcos Piedras que va, Volk GZ que di demasiada luz solar parecedes outros, efectivamente, e Mario Formoso, o Depor ten que quedar fora hoxe para centrarse en Liga. Non era mala tampouco, que non van moi ben as cousas en Liga. Bueno, antes de meternos en materia, temos que anunciar primeiro que imos facer aí unha especie de colaboración con el analista fútbol, así que para todos aqueles xogadores da preferente, especialmente norte, tamén da terceira, sub-23, que veades os 11 galegos, ides ter premios, se aparecedes no 11 galego, porque ides ter un punto extra por cada aparición, ata 2 puntos como máximo, no 11 ideal sub-21 ou sub-23, sub-21, que fai el analista fútbol todas as tempadas na súa canle de Instagram, así que seguideo, así que mandadalle vídeos, se queredes aparecer, se queredes ter protagonismo, que sirve moito tamén para darvos a coñecer el analista fútbol en Instagram, como digo, e imos facer cousiñas con eles de aquí a final de tempada, así que estad atentos, iso queda por aí anunciado. E dito isto, temos que ir polo gimnasio, Antón, que non sei ti, pero eu paseime cos turróns, teño unha panza histórica, así que toca gimnasio, toca Exalta Centro Deportivo e ademais con novidades, Antón, porque xa anticipábamos un pouco, facíamos algo de spoiler no derradeiro directo de 2025 e aquí está, anunciado hai unha semana, porque o Exalta Centro Deportivo vai cambiar de sede, vaise pasar a Exalta Halo, vai deixar de ser na avenida Lugo 6 Baixo en Pontevedra, que xa tiñamos aprendida a dirección, vai cambiar, non é moi lonxe, é bastante preto de onde estaba antes o Exalta, tamén en Pontevedra, por suposto, pero é un espazo moito máis grande, máis iluminado, con mellor ventilación, bueno, como di tamén no texto Exalta, para que os seus clientes, para que a experiencia da xente que vai ao Exalta sexa aínda máis placentera do que xa era, así que a xente boa merece cousas boas e aquí está a recompensa a 10 anos de traballo no Exalta Centro Deportivo, orgullosísimos e merecidísimo, Antón, así que haberá que estar atentos a cando inauguran ese novo Exalta Halo. Escribo cada palabra, máis gusta moito de Exalta Halo porque parece que vou ir a ver Fórmula 1, ¿no? Sí. Ainda que leve un H antes de Halo, pero sí. O Halo de Vigo non saiu tan ben, pero bueno, pero esperemos que este sí en Pontevedra. Así que o Exalta Centro Deportivo patrocina o xogador Exalta da xornada. Porque o noso xogador Exalta deste 11 galego 136 é moañés do ano 2001, cantirando Celta, emblema daquel Gran Peña. Que Gran Peña aquel, Antón, que viúvos son daquel Gran Peña en todos os sentidos, que acariñara o ascenso a segunda federación, pasou polo Compos, polo Móstoles e agora anda, podemos dicir, pois de Erasmus. Coido que na terceira grega, agora lle preguntaremos tamén o nome do club, que é algo así como Pas Corintos, ou algo así, Corintos, non o sei, agora lle preguntamos como digo, esta finde, e xa
leva varias rondando o 11 galego e hai varios ficaboleiros que levaban semanas falándonos do bo facer de Óscar Gil pola Liga grega. Marcou 4 goles dos 5 que marcou o seu equipo, así que temos que saudalo xa. Óscar Gil, que tal? Moi boas noites, moi bons días, mellor dito, non estou afeito a isto. Hola Óscar, que tal? Buenas, ¿qué tal? Todo bien, un placer. A ver, como é isto entón? Terceira grega, non? Terceira grega, Pas Corintos. Sí, tercera griega, Pas Corintos. Corintos es el nombre de la ciudad aquí donde estoy y sí, es la tercera de aquí a nivel nacional. E terceiro chanzo, é dicir, hai categorías polo medio que como aquí que a terceira realmente é o quinto escalón ou aí é terceiro chanzo do fútbol grego? No, es la tercera aquí, es primera, segunda y tercera. De hecho, siempre que hablo de España tengo que decir como, para referirme a la tercera división española, como la sexta división o hablarles de la cuarta para la segunda ref. Si no no me entienden. Si les empiezo a hablar así un poco no me han entendido. Mira, anda Marcos Piedras polo chat, vou mandar a brincadeira por aí. Sabes que está adestrando un ex adestrador do Celta que anda por Grecia, ali na primeira, no Panathinaikos. O gran Rafa. Lo sé, me hablan mucho de él por aquí. Siempre me dicen, el tío este, tal, no sé qué. Digo, bueno. Yo no lo conocí, no te sé decir. O gran Rafa Benítez, quen sabe? O mellor estás marcando tantos goles que igual chamas a atención do Panathinaikos, quen sabe? Acabas adestrado por Rafa Benítez. Tamén é certo que el dicía que a distancia era moita entre as categorías, non sei eu se terías oportunidades. Hombre, no sé, ojalá. Yo vine aquí con el objetivo de crecer, así que quién sabe, igual el día de mañana igual me reencuentro con alguien que pasó por el Celta también. Non me vou a meter en fútbol, por lo que estou mirando agora mesmo, Corinto que ten unha acrópolis como de Atenas pero en chiquito, ¿no? Sí, de hecho, bueno, ahora me cambié de vivienda ahora en enero, pero hasta hace nada vivía literalmente 2 minutos andando de esa réplica de la Acrópolis y la verdad que siempre paseaba por ahí todos los días y es precioso. La verdad que Grecia en ese sentido es precioso. Que tal tema de adaptación, tema idioma tamén, non sei se algún español máis no equipo, pero todo inglés, entendo, non? Sí, bueno, sobre todo inglés. Tengo la suerte de que el equipo es tirando más bien a joven, entonces la mayoría de la gente hasta cierto nivel habla inglés. A principio de temporada teníamos un argentino también en el equipo, pero bueno, pues por sus motivos pues decidió marchar y me quedé un poco solo, así que bueno, adaptándome cada vez mejor con el griego, pero sobre todo inglés a diario. Tema comida e todo iso, por eso sin problema, non? Socialmente, todo ben. Sí, bien, la gente es bastante similar a España, al final es el Mediterráneo, aunque estemos, digamos, pegados casi a Asia, pero no, en tema comida, en tema gente, la cultura quizás es un poco distinta, pero es muy similar, sobre todo al sur de España, incluso el clima, ahora mismo estamos, pues no sé, sol, 15 grados, o sea, es muy bien, muy bien. ¿Y qué tal ese nivel de la liga? Pues sí es cierto que el nivel es un poco más bajo, al final es un país bastante más pequeño España, son 10 millones de habitantes, pero bueno, es distinto. Quizás a nivel táctico sí que notas un poco esa diferencia de decir, vale, estoy en una tercera división nacional, pero no es, digamos, pues la primera ref española, pero también es difícil competir. Aquí la gente al final se centra mucho en el tema físico, en el tema sobre todo ser competitivos, y no es fácil, la adaptación no es fácil, al final es un fútbol distinto, pero sí es cierto que, bueno, la diferencia de nivel, pues algo se nota, está claro. Non sei como se deu esa chegada, non, a Liga Grega, pero sí que é certo que a decisión é acertada, non? Como digo, xa hai varios ficaboleiros que levan semanas falando de todos os goles que está marcando Óscar Gil. Vía hoxe no Instagram do propio club que con inteligencia artificial facían unha especie de foto túa nun trono e puñan The King. O certo é que, home, está chamando atención, non? Estáse falando de ti ali en Grecia. Sí, la verdad que al final en Grecia son fanáticos del fútbol en todos lados y no es aquí es si tú eres de Corinto, ¿no? De esta ciudad, pues tú eres fan del Corinto. Luego puedes apoyar pues a Panathinaikos, a AEK, a lo que quieras, pero lo principal es el equipo de la ciudad. Y se nota mucho. Yo, pues eso, en los partidos, en cuanto juegas bien, haces un par de goles, al día siguiente vas por la calle y pareces jugador de primera división. Todo el mundo te conoce, todo el mundo te quiere saludar. Y al final fue una decisión pues correcta, adecuada. Mi agente me ayudó a venir en verano. Yo tenía claro que quería salir de España, empezar a crecer. En España me venía un poco estancado. Y la verdad que, bueno, la decisión fue correcta y por ahora me está yendo todo pues muy bien. Claro, fálanos, o sea, dices eso, non sei, cantos espectadores poden ir ao estadio normalmente? Pues mira, nosotros la ciudad en la que vivimos más o menos es de aproximadamente 25.000 personas y
como mínimo a cada partido puedes tener entre 1.000 y 1.500 espectadores, que la verdad es bastante. Pero en los partidos importantes, por ejemplo, hace unas semanas jugamos contra el líder del grupo y llegamos a meter creo que casi 3.000 personas. O sea, aquí la gente de verdad le gusta, y ahora que vienen pues las fases de ascenso, si nos clasificamos las fases importantes, digamos, pues en años anteriores llegaron a meter 4, 5, 6.000 personas en el estadio, que para un pueblo pequeño como este, pues la verdad que está muy bien. Non atopei a clasificación por ningures en todo internet, e mira que o intentei, así que non sei, contanos un pouco como vai o equipo e que tedes que facer tamén para metervos nesa fase de ascenso. Pues aquí la liga, normalmente yo me guío por Bisoccer, al final es la que mejor funciona aquí en Grecia y es la que más soportean. Y bueno, la liga son 12 equipos y digamos que dividen, los 6 primeros juegan la fase de ascenso y los 6 últimos juegan la fase de descenso. Y se juega así una pequeña liguilla. Ahora mismo estamos sextos, o sea que estamos metidos en la fase de ascenso. Y la idea es seguir así, seguir con los resultados más o menos. Tenemos el quinto a 1 punto, el cuarto creo que a 3 puntos o 4, o sea que más o menos estamos ahí compitiendo para meternos en la fase de ascenso. Tema traslados, tema, non sei, claro, porque España, lóxicamente, hai que facer moitas horas de autocar. Non sei nesa liga canto é o traslado máximo, digamos, por decirlo de alguna maneira. Pues aquí más o menos, digamos que es como cada grupo más o menos tiene el tamaño de Galicia más o menos. O sea que podemos decir que sobre 3 horas más o menos es el viaje más largo. Tenemos un equipo que es de una isla. Grecia al final tienen miles de islas, entonces ese es el viaje más largo, que son como aproximadamente 2 horas y media en autobús, y luego coges un ferry de otra horita más o menos, y ese es el viaje más largo. Pero de normal en bus como mucho haces pues 2 horas, 2 horas y media, depende. Haberá que ver os goles, Antón. Vai tocando, non? Digo eu, os 4 goles de Óscar Gil esta fin de semana. Está ben tamén, sobre todo, o streaming ou a canle de YouTube que retransmitiu o partido onde se poden ver os goles, máis alá de como fosen, home, está guapo, non? Poder velos. Este de falta, por exemplo, fantasma, é un auténtico golazo. Sí, allí en Grecia la verdad que les encanta retransmitir los partidos, les encanta grabarlos. Sí es cierto que este partido, la verdad, las tomas de las cámaras son un poco raras, pero por lo general suelen grabar los partidos y eso ayuda. Mira, pero penalti, por exemplo, este parece no FIFA, macho. Joder. Sí, la verdad que les gusta crear así estos ángulos raros, estos ángulos como de full profesional, y la verdad que se agradece también para mí, para poder ganar visibilidad, está claro. Esa zurdiña, Antón, xa no Gran Peña, xa dende hai moito tempo, esa zurdiña nas faltas, nos penaltis, joder, que ten Óscar Gil, que animalada. Sí, sigue acertado por ahora, parece. Ademais, un gol de... Pero o primeiro foi coa dereita, Claro, dereita, falta, penalti, logo man a man, toda a colección. Faltou un coa cabeza, só. Todo con la cabeza, pero ya si meto el quinto yo creo que me sacan a hombros del estadio. O da falta que tiñas claro que entrara ou non, porque está xente polo chat tamén dicindo se entrou ou non entrou. No primeiro plano parece que sí que entra, non? Que entra todo o balón. Ti empezas a celebrar sí. Como, vamos, este entrou seguro, pítamo a favor. Yo cuando tiro la falta digo, la tengo que celebrar sí o sí, entre o no entre. Y bueno, pero sí, yo vi claro que entrara. De hecho, bueno, en el vídeo se ve que entra por lo menos medio metro. Pero bueno, yo le iba a celebrar sí o sí. En cuanto salió el pie, digo, estaba la escuadra y digo, voy a salir seguro corriendo. Mira, estaba fixándome nos nomes dos equipos arriba a esquerda, pensando o complicado que ten que ser o grego, polo menos a nivel na escrita. Non sei na fala, pero na escrita ten que ser delicado de todo. Algo de grego que xa tes ou nada, polo de agora nada. Sí, sobre todo el tema futbolístico, ¿no? En conversaciones sobre fútbol o sobre cosas día a día, como ir a tomar un café, cosas sencillas. Lo voy entendiendo, pero sí es cierto que estudiarlo es casi imposible, porque al final para entender la letra es aprender un abecedario nuevo, es imposible. Pero con el día a día la verdad que es bastante similar lo que es la palabra, entonces bueno, más o menos lo voy entendiendo. Mira, me encanta la pregunta de Jatalim. Sí, Jatalim, pregúntalle polas arbitraxes gregas, se hai moito lío e polémica. Eso creo que es mejor no hablar de ello. Sí que es bastante polémico, al final bueno. Grecia tiene historial en eso y yo he de decir que por ahora no vi nada clarísimo de que haya pasado, pero sí que se rulan bastantes historias de que hay cosas raras. Nunca fuche ti tampouco un tipo moi protestón, non? De ver moitos cartóns amarelos por protestar, coido que non é o teu perfil moito, ou si? No,
La verdad que yo no es mi estilo, y menos aquí, que al final para hablar tengo que hablar en inglés para que me entiendan. Entonces, en español puedo decir lo que quiera, que no me van a decir nada. Pero sí que para protestar, como no lo hago en inglés, no puedo hacer nada. Anda o chat xa buscando lío, Antón. Dixo Piedras, cuidado cos presidentes que rápido sacan a pistola. Jatalim, se dan ese gol de falta, non me estrana que haxa lío cada fin de semana. O gol entrou, o gol entrou. Entrou. Eu creo que sí. Quería preguntarche tamén un pouco, porque creo que tamén o fixeche moi visible nas túas redes sociais nese impasse entre Móstoles e Grecia, agradecementos a AFE, creo que a veces pasa un pouco desapercibido. De feito, outro día, Antón, falábamolo polo grupo, que nos estranaba certo nivel de xogadores que había na AFE, e é certo que a veces é estrano esos xogadores que quedan sen equipo e que grazas a AFE volven a topar equipo, poden seguir adestrando, e non sei, quería que nos deras aí unha valoración do que foi para ti, do que significou, non, ese paso pola AFE. Para mí la AFE me parece algo espectacular. O sea, ya no solo en lo que hacen estos campamentos, por llamarlo de alguna manera, en verano y ahora en Navidades. Para mí la AFE en ese sentido te ayuda un montón. Y esto te da una visibilidad impresionante. O sea, ya no solo a nivel España. Al final, bueno, este año se dio la casualidad de que jugamos contra Intercity, contra el Elche B, que son equipos españoles, pero hay otros años que tienen jugado, pues ahora mismo no te sé decir, pero no sé si contra equipos de Rusia, contra equipos de Grecia. Y eso al final, quieras que no, que retransmitan los partidos, que puedas jugar, que durante 2 semanas la gente te pueda ver, te ayuda un montón. Y a la hora de encontrar equipo, yo pues en la concentración éramos 25 o 30 personas y en estos 15 días 12, 13 jugadores encontraron equipo estando allí. Entonces yo, cualquier jugador que se encuentre en una situación, pues eso, sin equipo, una situación un poco rara, si tiene la posibilidad, yo les recomiendo 100% ir. O sea, es una experiencia de primera división, la verdad. De feito, nunha das fotos que subías a Instagram saías con Dani Jiménez, que mira, acabou na sarrena de adestrador, o sea que non só para futbolistas, sino tamén para adestradores. Sí, yo allí conocí a Dani, una persona espectacular. De hecho, bueno, desde aquí ya hablé con él, pero le mando la mejor de las suertes allí en Sarria. Y sí, hasta para entrenadores, ya te digo, al final cuadras con gente espectacular, todos los sentidos, nutricionistas, fisios, masajistas, todo. Entrenadores, o sea, la verdad que es una experiencia espectacular, recomendada 100% y agradecido a la AFE, está claro. E así a nivel fines de semana libre, se tiveches algún escapadas que fixeches dende Corinto por Grecia diante, está Antón coa libreta, sí. Antón coa libreta por se pode sacar algo para él das viaxes, No, bien, aquí la verdad que Grecia está bien comunicada con los trenes. Yo tengo la suerte de estar a 1 hora de Atenas. Así que hice varias escapadas, aproveché, pues eso, lo típico, el día libre el martes me cojo un tren, voy a Atenas, visito un poco la ciudad y la verdad que muy bien, muy contento. Tengo también la segunda o tercera ciudad más grande de Grecia, que es Patras, la tengo 1 hora, también en la otra dirección. Sí es cierto que aún no fui, pero lo tengo pendiente y muy bien. O sea, la verdad que Atenas es un sitio espectacular, muy bonito, recomendable 100% y siempre que puedo pues escapo para ir a esos centros comerciales, dar un paseo por el centro y también sacarme un pouco el tema futbolístico, que a veces es importante. Toma nota, Antón, toma nota. Mira, pareceme interesante tamén a de Jatalim, que dixo, sí. Pregúntalle se segue algo de fútbol galego cada fin de semana ou está desconectado. Pues si te digo la verdad, no es que mirara demasiados partidos. Sí que aquí estoy mirando mucho fútbol porque al final, bueno, no estás en tu casa, entonces tienes mucho más tiempo libre. Pero el fútbol gallego, sobre todo, sigo pues a los que fueron mis compañeros, pues eso, en la Soriana, por ejemplo, Piai, Millán, ahora Dani, el entrenador, sigo pues a Raúl Blanco en el Alcorcón, y Carlos Sada ahora que está en Levante, que parece que está empezando a romperla como le tiene que ir, el Andorra con Lauti, bueno, pues sigo sobre todo a la gente que conozco. Eloy Martínez, tema festas, Galicia ou Grecia? Pues seguro que Galicia, pero no hay ni comparación. Aquí en Grecia ponen música griega tradicional, la verdad no me gusta nada, pero bueno, siempre hay momentos para salir, pero sí que me quedo con Galicia, desde luego, sin ninguna duda. Por facer un pouco tamén repaso da túa carreira, imos ir de máis recente a menos recente, digamos. Primeiro ese paso polo Móstoles e polo Compos, ese ano na segunda federación, despois do grandísimo rendemento na terceira. Non sei un pouco se espiña cravada, non, de que non fosen nos dous sitios un chisquiño mellor as cousas, ou polo menos como a xente agardaba. A min o movimento do Compos cando asina Óscar Gil do Gran Peña parecime moi interesante, e non sei... Eso, que se un pouco espiña, non? De que non foran mellor as cousas. Sí,
a ver, bueno, en el Móstoles, la verdad que cuando llego un buen momento, los primeros partidos son increíbles. Bueno, tuve la mala suerte de un pequeño golpe que me deja ahí un par de semanas fuera y luego al final volver a los equipos a jugar en el 11 es complicado y no se dio la suerte. En el Compos yo la verdad que firmé muy contento, firmé sintiendo que era una oportunidad que de verdad pues podía aprovechar. Bueno, pues al final la situación no se dio, yo no tuve suerte, tampoco creo que estuve en mi mejor momento quizás. También el Compos como equipo, bueno, no tuvimos nuestro año y la verdad que, bueno, decepcionado conmigo mismo de no haber podido aprovechar la oportunidad, pero bueno, fue un paso más y ahora, pues mira, ahora estoy en Grecia aprovechándola en otro país. Estaba intentando buscar, porque cuando firmas polo Compos, eu busco referencia de Anxo, tampouco hai que ser moi listo para pedila, ¿no? Porque veía bastantes partidos do Gran Peña. Quería buscar a mensaxe, porque sí que as palabras eran ilusionantes, por así decirlo. Nada, as palabras eran moi claras. Turdiño, bo disparo dende fora. Ademais, aquel playoff, coido que foi o partido contra o Unión Deportiva Ourense o de Barreiro, que tes un momento que parecía canonazos Óscar Gil, é dicir, collía o balón a 30 metros, 30-35 e era zurda, seguido así. Ese final de tempada co Gran Peña especialmente foi bestial de Óscar Gil, o sea, referencias para firmar no Compos, e che digo que a min parecía unha fichaxe acertadísima. Sí, yo ese año la verdad que salía todo, era partido tras partido, tenía esa confianza, ese decir, voy a tirar desde aquí que va a ir adentro. Y la verdad que se dio todo. Fue una pena al final no conseguir el ascenso por el Gran Peña, por todo lo que llevó ese año para nosotros como jugadores, que al final, bueno, fue una situación difícil, con noticias en el medio, con cosas que pasaron. Y de verdad queríamos lograr ese ascenso, pero bueno, fue un año muy bonito y lo recuerdo como uno de los mejores años de mi carrera, sin duda. Aquel Gran Piña, lástima aquel penalti no el mántico, porque se marcades aquel penalti, yo creo que estades en segunda federación o ano seguinte. Sí, yo estoy de acuerdo. De hecho, he de decir que este penalti fue el primero que tiré desde aquel, porque al final el año pasado no jugué todo lo que quería. Y por algún momento se me pasó la cabeza, no lo tires a este lado, que ya fallaste el último, y asegúralo todo a tu lado de confianza. Pero sí. Pasaron canto xa, 2 anos e medio, 3 anos. Pues la temporada pasada más, sí, pues 2 años y medio seguramente, sí. E aínda seguían a toda cabeza, que foi tremendo. É que ao final foi o que ti dis tamén, non? Un pouco ese ano Freddy que sobe o primeiro o filial, chega Luis Bonilla, bueno, hai aí ese anuncio polo medio que lle viu fatal o equipo de que o Celta non ia continuar co convenio co Gran Peña, aínda así chegades ao playoff, eliminades o Unión Deportiva Ourense, no El Mántico, vivos ao El Mántico, e tedes ese penalti aí para levar o ascenso. Foi, bueno, a cadratura do círculo un pouco, non se deu o ascenso, pero o certo é que o ano é espectacular a todos os niveis, incluso de resiliencia cando o club non axuda tampouco. Sí, yo por eso te comento que fue una situación difícil para nosotros, pero al final el grupo que teníamos era espectacular, todos éramos pues amigos, incluso gente que llegó nueva solo sumaba, e incluso con esas noticias, con todo, pues al final llegamos al último partido, llegamos al último momento con toda la confianza del mundo. Bueno, tuve la mala suerte de fallar el penalti, pero bueno, yo creo que el equipo, pese a todo lo que pasó... Falla o quen os tira, hombre. Sí, está claro, pero bueno, se dio así, es lo que hay. Antes falabas dese golpe no Móstoles que, bueno, que truncou un pouco ese paso teu pola segunda federación. Coido que no teu historial de lesións houbo varias de gravidade durante a túa formación. Por sorte esa do Móstoles non foi de longa duración, pero sí que é certo que quizáis no Óscar Gil potencial que víamos, esas lesións pois tiveron bastante que ver no teu desenvolvemento, non? Como xogador. Sí, a ver, está claro, yo no tuve suerte con las lesiones, pero bueno, son cosas que pasan. También me ofrecieron muchísima madurez. Yo creo que, hombre, igual la primera no, porque al final no eres consciente, eres muy joven, pero está claro que el Óscar que es ahora es gracias también a todo lo que pasó, pues eso, en las temporadas que me perdí, en los momentos críticos en los que creía que iba a conseguir mi sueño, pues al final te llegan las peores noticias posibles. Pero gracias a eso también estoy aquí donde estoy ahora mismo y buscando otros caminos para poder seguir llegando a ser jugador profesional. Ahora mismo me siento, si no un jugador profesional, me siento un pasito de conseguirlo. Entonces, bueno, está claro que es incómodo, no gusta, pero también te ayudan a crecer y a mejorar como persona. Entonces, bueno, no me arrepiento. O sea, está claro que no estoy contento que me haya pasado, pero bueno, creo que me ayudó mucho también a crecer.
Dalle, Antón. No, todo forma parte del proceso. Sí, está claro, está claro. Es difícil, pero si lo sobrepasas, siempre llegará una oportunidad. Y si tú crees en ti mismo, como yo creo en que voy a conseguir lo que me propongo, pues al final siempre te ayuda y siempre te deja más cerca que más lejos de donde estabas. Ese de gozar do proceso lembroume a Miki. Miki xa leva anos fora, así que ese profesionalismo ou ese achegarte ao profesionalismo por fora ou en Galicia, o sea, o teu obxectivo é seguir por fora preto dese fútbol profesional ou xa no fútbol profesional, ou tes ganas de volver xa, tes morriña? A ver, está claro que echo de menos España, echo de menos pues, lo típico, la familia, los amigos, pero bueno, yo hablándolo con las personas más cercanas, con las que confío, bueno, pensamos que el salir me iba a dar una oportunidad que seguramente me iba a acercar más a eso, al profesionalismo, a poder vivir de ello. Está claro que si el día de mañana consigo una oportunidad de volver a España a un nivel alto en el que pueda seguir, digamos, ganándome la vida de esto, pues no creo que lo dude. Pero por ahora la idea es crecer por fuera, llegar a niveles altos. Al final, pues por ejemplo, en Grecia ahora mismo estoy en la tercera, pero bueno, mi idea es crecer, si puedo aquí, si no fuera. Y a lo mejor, quién sabe, si llegas aquí a una división, pues un equipo primera división de media tabla, pues igual tienes la suerte de algún día hasta jugar competiciones europeas que nunca te habías imaginado, ¿no? Entonces, bueno, yo por ahora voy a seguir por fuera, si se da la oportunidad, pues volveré, pero por ahora por fuera estoy contento, estoy creciendo, estoy madurando mucho y estoy con la idea de seguir. Por ir rematando xa, unha de Jatalim que ten no chat, pregúntalle como foi a cesión no Choco e como levou non chegar a debutar co Fortuna. Pues la cesión en el Choco, bueno, fue justo después de 2 temporadas en las que no jugué nada por culpa de las lesiones. Creo que me hacía falta, necesitaba salir para encontrarme a mí mismo. Al final, ese año no existía el Celta C. El salto al Celta B era muy grande. No sé si me lo hubieran dado, pero bueno, el salir al Choco hizo que volviera a ser jugador después de 2 años. Entonces me ayudó mucho. El siguiente año ya se crea el Celta C, puedo volver. Y bueno, yo creo que lo hago muy bien. El no debutar en el Celta B, hombre, siempre impacta porque al final te veía cerca, yo me veía cerca con el Celta B, me veía al nivel, en ese momento estaba con el primer equipo, de hecho estaba más cerca de debutar casi con el primer equipo que con el B, pero bueno, siempre duele y siempre me hubiera gustado debutar, pero bueno, supongo que son decisiones que tampoco dependen solo de mí, hay jugadores que tienes por delante, entrenadores que bueno, pueden decidir a ponerte o no, pero bueno, está claro que me hubiera gustado debutar en el filial, está claro. Algo máis, Antón? Ou tiro ya aí dúas cousiñas? Vale, pois mira, a primeira curiosidade que a mí sempre me chamou a atención, porque Óscar Gil é neto de Xil Ríos, do mítico cantante aí de Xirarei. Supoño que xa che sacaron esta historia 50.000 veces en entrevistas, pero bueno, quería recuperarla tamén aquí en Figa coa Bola. A tío de cantar nunca... Non fuche por aí, non? No, nada. No soy una persona que le guste mucho ponerme ahí en el centro y yo creo que cantar delante de la gente hubiera sido lo que menos me hubiera gustado, está claro. ¿Teu abuelo fútbol qué tal? Muy bien. Mi abuelo es la persona que desde siempre es la que más me ayudó. Le encanta, de hecho es la que más me apoya a diario. Ellos, él, mis padres, ahora mi agente. Siempre me ayudó, siempre me llevó a la Amadora a entrenar, veía los entrenos, siempre me corrigió todo. A veces se pasa conmigo, decirlo, pero sí que es la persona que más me apoya, seguro. Sí, señor. Algún día tes que facerlle unha chiscadela aí, marcando un gole, non sei, mandarlle un xirarei ou algo, facer, non sei. Igual un paso de estes que le gusta hacer a él cuando actúa, pero bueno, cantarle no creo que le cante mucho. A última é a clásica. Entendo que profesionalmente, que digamos de vivir, agora estás económicamente pois vivindo do fútbol en Grecia. Non sei como é o teu día a día ali. Contanos un pouco tema hobbies, tema que facer, se tes pensado, non sei, cando colgues as botas, pois algo de estudos, algún traballo que che mole, ou como tes orientado. Pues aquí mi día a día la verdad es que es bastante sencillo y bastante cuadriculado. Al final vine con el objetivo de crecer y lo estoy haciendo. Normalmente las mañanas las dedico pues a hacer un poco de gimnasio, mis cosas, mis movilidades. Mi hobby aquí principal es el café. El café aquí en Grecia es espectacular, me encanta. Así que casi todos los días después de entrenar, con mi grupo de amigos, pues ir a tomar un café, hablar con ellos y disfrutar aquí el tiempo que estoy pasando. Y en cuanto a tema estudios y cuando cuelgue las botas, pues hombre, a mí me encanta el fútbol, me encantaría pues seguir asociado de cualquier manera al fútbol, ya sea deportivo, entrenador, preparador físico, no lo sé.
Tema estudios, pues tengo mis cosas. Está claro que ahora en Grecia los tengo parado porque al final, bueno, no es fácil salir y unir todo, pero bueno, temas de informática, temas de administración, finanzas me gustan, tengo mis estudios en eso, los tengo, en cuanto me asiente en algún lado quiero acabarlos y ya lo que depare el futuro, igual, pues eso, ahora que voy a estar por fuera, igual hasta puedo ser agente, mover a gente por aquí, bueno, no sé, o sea, seguro que algo encontraré, seguro. Seguro que sí. Pois Óscar, 1.000.000 de gracias por pasarte por aquí por Fica coa Bola, ledos de que vayan ben as cousas ali por Grecia, seguir marcando moitos goles, o dito, unha aperta moi forte, moitas grazas, tío. A vosotros por invitarme, un placer. Graciñas. Gracias, chao. Ahí está Óscar Gil, Antón, qué fenómeno, sí señor. Qué Aventura de Elena, ¿no? Que se diría. Sí señor. ¿Cómo Sí. cómo Pues mira, controlas? ¿Cómo controlas? 400 goles na terceira, bueno, que ve, ofertas da segunda grega ten que ter. Home, sí, supoño que sí. Sempre endulzas a orella porque sabes que estás coitando aínda na chamada, ¿no? No. Parece moi bo rapaz, e Marcos Piedras, que tamén dixo antes que era un dos futbolistas que máis seguiu na canteira do Celta. Bueno, temos o ximnasio e haberá que pasar agora a comer un pouco de proteína, non? A comer un pouco de ovos da boa, el huevo de la abuela, aí está, el huevo de la abuela en decenas, no día no Carrefour, na meirande parte da hostelería galega, son maravillosos, están boísimos. Outro día merquei no Carrefour, Sí. o sea, merco sempre, pero outro día a propósito digo, claro. déixame no Carrefour, porque eu cambio ano, pero non cambio de ovos. Home, claro. Aparte, mira, agora están tamén potenciando a súa conta de Instagram, están facendo cousas de receitas, están facendo cousas de como coidan as súas galiñas en liberdades, esos vos camperos del huevo de la abuela. Dicían, vi unha publicación durante o Nadal que os postres de Nadal, os turróns, as tartas, os polvoróns, que moitos deses alimentos levan ovo. E que mellor que os ovos da boa, que patrocinan o ovazo da xornada. E quen é, querido Antón Vieites, o protagonista do noso bazo da xornada, é un pouco seguir coa tendencia con esa teoría que temos nós de que só se marcan golazos no Carral, Antón. Sí, que queres que che diga eu? Porque o noso o bazo da xornada, como dís, lévanos ata o Carral, no que vivimos algo que pasa poucas veces, que ademais de deixar a portería a cero no triunfo dos de Pablo Torreira ante o Cultural Mariños, no minuto 83 con 1-0 no marcador, pois Pablo Gardu golpea de andar a propio un balón que colle distancia, que bota prácticamente que, non sei, 20-25 metros da portería rival e que acaba entrando, así que porteiro, portería cero, goleador, ademais cartón amarelo, que eso a mí me gusta. Poucas cosas máis hai que decir. Gardu, que tal, moi boas? Hola, moi boas, que tal? Bueno, contanos, que pensache cando ves entrar o balón? Non me terminaba de crer, a verdade. Viñan todos correndo hacia min e abrín os brazos e esperei a que me abrazaran, porque seguía sin creermo, a verdade. A mítica, vide, ide vindo a abrazarme. Non sei se ia vento ou algo no partido, porque se non ia vento xa facer un saque de 80 metros é bastante. Sí, no, había moito aire, agora sempre nestas fechas sempre suele haber aire, chove moito e o vento axudou bastante, a verdade. Ti, como xogador do Sofán, que levamos toda a tempada co de que só se marcan goles no Carral, un pouco dasnos a razón, non? Non sei como foi o de Joel, porque a verdade é que non o vin, pero que últimamente só hai goles, incluso do rival, non só digo que os marque o Sofán, pero parece que no Carral só se marcan golazos, paga pena pagar a entrada cada fin de semana. Sí, a verdade é que este ano xa tuvemos o día do Val de feito, que fora o gol de Alexandre e Iraich, foron dous golazos, a verdade. Este ano sí, estamos tendo de cara a gol, de feito creo que marcamos en todos os partidos, menos en un, pero bons goles en todos, a verdade. Dalle. Non, digo, a tua actuación, ademais do gol, portería cero, paradas, sí. Cartón amarelo. Cartón amarelo por protestar, que me vou da boca moitas veces, pero no minuto 26, de 23, paradas e así, non, un partido moi tranquilo, a verdade, sin moito traballo atrás. Estuvemos ben. Era o que ia dicir, que unha aparición no 11 galego o bazo da xornada polo gol, porque realmente eu estiven así botándolle unha ollada ao mítico por 4 dándolle pa diante aí en tv.gal, sí.
paradas tampouco houbo moitas. O Sofán dominou o partido e tivo as máis claras. Sí, totalmente. No, ao principio de todo, o mellor 2 ocasións, pero non foron gran cousa e nada máis. A ver, a pregunta é un pouco obvia, pero é o teu primeiro gol, non? Dende que xogas o fútbol. Bueno, en fútbol 11 sí, pero en fútbol 8 xa tuve marcado varios destes tamén. De portería a portería? Con a suerte de meter varios destos. De portería a portería, digo, ou xogando de campo. No, de portería a portería tamén, así a mítica volea como o meu gol deste fin de semana. Hai que velo. Hai que velo, non? Haberá que pinchalo, veña. No, imos alá, imaxes de tv.gal. Sai aí ben atento, Pablo, para recoller ese balón. Entendo que era un pase. Non sei quen é o que está a piques de tocar e de fastidiar o gol. Aí na punta do ataque do Sofán. Sí, foi Joel, foi de feito Joel porque quería a dupla, o balón era para él, para que se matara ali arriba, minuto 85, que non se xogara nada máis. Que se matara ali cos centrales. Está a piques de tocala, esa suerte. Está a piques de tocala. Despois tamén o porteiro do Umbría creo que é precisamente o que... Do Umbría non, home, sí, Maniños. Do Maniños. O do Umbría foi o Sigüeiro, que vaya tunda levou esta fin de semana. Que creo que tamén o que non atoque Joel é o que despista un pouco o porteiro do Maniños, sí. Non? Que é o que fai que acabe entrando ademais do vento. Sí, eu creo que sí, porque de feito el está salindo, porque el cree que vai tocar el ou algo así, supoño. Pero depois o bote pilla o desprevenido e xa lle pasa por encima. Os berros da bancada que? MVP, non? Ou algo así, macho, porque tivo que ser espectacular, tivo que flipar a xente. Bueno, non escoitei moito o berro de MVP e así, pero sí que a xente estaba un pouco flipando, como a min. A verdad. Non se ve na cámara, pero como foi a túa celebración? Xa dixeche antes de abrindo os brazos para que foran a abrazarte, pero claro, a cámara céntrase en Joel e aí os xogadores de medio campo pa diante. Tivo que ser espectacular. Tiñamos que poñer unha cámara na túa cara, porque seguro que abriche a boca incluso de abraio, Sí, a verdade é que quedeime paralizado. Non sabía... A mítica celebración de Jude Bellingham fixen. Abrín os brazos así e que viñaran hacia min e ala. Moitos vaciles no estiario, que supoño, vamos. Sí, bueno, moitas felicitacións, pero vaciles deles, pero da miña parte tamén, que xa levo máis goles que algún este ano e tamén caeron vaciles hacia eles. Iso é verdade, iso é verdade. Hai prima por gol no Sofán ou non? No, bueno, no meu caso non, claramente, xa me berrou o Presi, que sempre está no córner onde os banquillos, xa me dixo, ti non tes prima por gol, Eu xa me rín, pero... Non te flipes, Supoño que nos outros casos sí que habrá, pero non sei. Sí, señor. Mira, falando de vaciles, temos varios, O certo é que temos varios. O primeiro deles, houbo quen dixo que eres algo amarrao porque non pagas unha volta nin sen querer, que esta fin de nin marcando gol invitaches nin as augas. Non te Quen dixo eso? Que xa sei quen é, seguro. Non podemos desvelar as nosas fontes, tío. Podes defenderte aquí nos micros de Fica coa Gol. Bueno, sí que é certo que esta jornada xusto non paguei unha volta, que marchei porque era o clásico e xa quedara, pero bueno, para a seguinte jornada teño unha volta paga a todos. Claro. Aí, como debe ser. Mais vaciles, tes ganas de adestrar hoxe? Pois, oxalá que non haxa, que hai temporal e é mellor quedar na casa. É un problema pos porteiros, porque cando hai temporal o resto de xente móvese máis no campo que os porteiros. É complicado iso, Sí, bueno, os martes non se moven tanto que toca circuito de forza, pero hasta prefiero os martes para nós, que nós temos entrenador porteiros e aí sí que non movemos máis que eles, a verdade. Mais, a veces parece Iniesta filtrando por dentro. Sí, bueno, cando me sale ben, sí, pero xogoma bastante ás veces. O entrenador xa sempre me di que non lle gusta moito eso, pero saime solo, a verdad. Debo ter o don ese, non sei. É o bazo da xornada, non sei se comes moitos ovos ou non, pero tamén nos dixeron que frecuentas bastante o ximnasio, porque o tema de facer como Fernando Llorente, levar unha talla menos de camisola para ir marcando aí brazo, tamén se mola bastante. Bueno, eso último non, pero
Sí, a verdade é que sí, visito bastante o ximnasio porque tamén polos os estudios que estou facendo estou realizando unha oposición á Policía Nacional que menos que facer deporte tamén é o que necesito. Sí, señor, o policía dos defensas, dos defensas rivais. E a última que teño, así xa paramos cos vaciles, grazas tamén por soportalos, por suposto, é que algo che pasa con certa bebida edulcorada que ten a lata vermella, pero na súa versión cero. Creo que che gusta moito. Mira, esa pregunta xa sei que a má fai, porque sempre me está vacilando con eso, Javicho. Oiche, esa é todas, esa é todas. É cabrón, é un cabrón. De feito, onte, cando xa me anticipou el que me ia desfalar e tal, estaba el máis pendiente que a min, o cabrón. Gusta contido, como ten que ser. Home, claro, a Chicha, mira, acaba de escribirme que lle dixeron outra, se ten pensado levar o coche a algún partido no que resta de ano. Bueno, xo levei a varios, pero prefiero ir con meus compañeiros. Eu vou pendiente ao móvil a outras cousas e a mí que me leven. Ai, que bo. Bueno, entón, podes falar un pouco tamén da xeira do Sofán, non? E de como van as cousas en Liga. Sí, bueno, creo que claro, non hai mellor maneira de comezar o ano, digo eu. Marcando gol un porteiro, creo que xa está todo feito, pero bueno, 28 puntos, a 2 do Betanzos, teñen nome todos os equipos que están aí arriba nos postos de playoff, pero estades aí pretiño. Sí, a verdade é que este ano estamos moi ben, o xogo do equipo gustame bastante, non estamos concedendo moito atrás, sobre todo comparado co ano pasado. Sobre o do playoff, pois sí, para a semana temos un partido moi importante co Betanzos, que creo que vai decidir aí todo e a ver que tal. Non sei se esperabades ter estes números ao final da primeira volta, son 28 puntos, hai un corte aí entre vós e despois o Puebla ten 23 e 2 partidos de diferencia, non sei se agardabades este rendemento. Sí, bueno, polo visto nos entrenamientos e o que traballamos, os resultados merecémolos e creo que merecemos estar aí arriba. Xa o ano pasado, de feito, creo que acabamos a primeira volta cun par de puntos máis, estamos nunha boa xeira e seguir así. O que dicías antes, o Betanzos, non sei se hai gañas de repetir, home, non é o mesmo escenario que na primeira xornada de Liga onde gañaches por 0-1, creo que o Betanzos está bastante mellor que antes, pero bueno, gañas de repetir o da primeira xornada de Liga. Sí, claro, ojalá volver a sumar de máis 3 e máis contra eles, xa pasar aí por encima da tabla e seguir así. Ora veño o partido máis difícil, ora cando se decide a temporada nestes partidos. Algo que che sorprendera así este ano da Preferente Norte? Algún equipo que dixeras ven por mellor rendemento do agardado ou ven por pior rendemento do agardado, que xa levas un par de anos tamén na Preferente co Sofán? Algo que che sorprendera especialmente? Sí, bueno, o Negreira e o Lalín, que para min están nun escalón máis arriba, cos demais, creo que compiten noutra liga xa, pero despois equipos que me sorprenderan, gustoume bastante o Burela, que veu fai pouco ao noso campo, gustoume bastante, e tamén o Puebla, que co Puebla, bueno, ese partido foi un partido horrible para nós, pero gustoume como equipo eles tamén. Que, de feito, o calendario é Betanzos, Negreira e Lalín. Sí, cuidado. Veñen ahora todos xuntos. Pero bueno, na primeira volta conseguimos gañar fora en Betanzos e en Lalín, o sea que... Bueno, que tal? Firmábamos outra vez. E Negreira tamén, ojalá. A ver, prognóstico realista. Neses 3 partidos, cantos puntos fai o Sofán? A ver... pronóstico realista, pois espero que polo menos sumar en todos, pero ojalá ganar os 3. Non é nada complicado, xa o fixamos máis veces e non son nin o Barça nin o Madrid. Son equipos pequenos como a nós, pero que xogan ben ao fútbol. Sí, señor. Falando de ti, terceiro ano no Sofán na Preferente, non sei que expectativas tes, tanto colectivas como bueno, pois aí estar pretiño do playoff como individuais. Bueno, eu xa estuve no Sofán de pequeno, é un equipo que me queda ao lado da casa, estou contento, trátanme ben, e
A verdade, nunca pensei en marchar para outro sitio. Se me tratan ben, estou contento, para que marchar? O mellor vou xogar fora ou vou kilómetros fora da casa e non estou contento e teño que volver para aquí. Para iso estou aquí, que estou ben, e a seguir aquí hasta que me queiran. Hai que negociar co Presi a prima por gol, pero polo resto estás ben. Sí, sí. Con isto xa me respondes a seguinte pregunta, que ia che dicir, porque é toda unha vida na comarca, porque so fan e Bergan na base, agora so fan en preferente, pero claro, ia che preguntar, se no verán chega algo da terceira, pero implica sair da comarca, que? Xa teño a resposta. Sí, bueno, a ver, tamén hai que ver as ofertas, pero de momento estou aquí contento e ojalá que se me chamo a terceira, pois que sea o fan, xa po ano ascender e xa quedar aí. Mellor na casa que noutro ningún sitio. Algo máis, Antón? Contanos un pouco, para os que non somos asiduos ao Carral os domingos, como te defines ti como porteiro? Xa, ademais de arriscar coa saída de balón, parando? Bueno, son un porteiro que lle gusta parar baixo pau, sobre todo. Creo que é unha das miñas virtudes. E o xogo aéreo, pola miña estatura, a verdade é que non aproveito moito, pero este ano, gracias ao meu entrenador de porteiro, Ramón, ex-porteiro do Betanzos, entre outros, creo que estou mellorando bastante e é unha das miñas virtudes. Tamén a comunicación, creo que son unha mosca detrás da orella todo o partido, que non calo a boca, creo, e iso tamén é unha boa cualidade. Así che mandou tantos vaciles Javichu. Se telo diante, seguro que está rompendo a cabeza todo o partido. E claro, dixo, vou aproveitar para devolverllas agora. Sí, mas sentámonos un ao lado do outro no vestuario, sempre estamos a coñas e tal, pero se xa vou dicir 4 cousas cando chegue ao entreno. Como antes... dalle, tes algunha máis? Sí, non, digo, porque claro, noso fan, ademais dos obxectivos da Liga, creo que xogan unha copa que é a máis bonita de todas, que é a Copa da Costa. Claro, obxectivo, sendo o fan igual, pois pelexar aí co Dumbría e con esta xente, pero estar na final, semifinais como mínimo, non? Sí, claramente, é prácticamente o obxectivo que nos pide o club, que compitamos e que a intentemos traer. Este ano creo que xa fixemos unha das cousas máis difíciles, que foi, isto está mal decilo, pero eliminar a un dos favoritos como a nós, que foi Dumbría. Agora queda no que levamos quedando 2 anos seguidos, caer cos equipos de menor categoría, pero porque te confías e veste superior e ao final relaxaste. Pero creo que este ano que se vai para casa, porque xa fixemos o máis difícil, a verdade. Sí, señor. Como foi ese partido? A golpe de 4 de xaneiro. A mí non me entraba a xogar, imagínate. Un día de frío, con aire, en Dumbría. Pero bueno, o partido, a verdade que creo que resolvémoslo xa no minuto 60, creo que íbamos 2-0 no 60, 65. Pitarnos un penalti en contra, pero non nos concederon moito, a verdade, balóns á área, pero sin ningún perigo. Acabei. Vale, perfecto. No, digo, se querías facer máis monográficos sobre a Copa da Costa ou sobre o Sofán, eu sen problema ningún. Xa que na clásica deseche xa un pouco a que te dedicas ou a que te queres dedicar, que esas oposicións para ser policía, quería preguntarche a outra clásica dos porteiros, que como comezou Pablo a ser porteiro, como empezou a túa andaina, non sei, esa frase mítica de se os porteiros están un pouco tolos ou non, se foron por aí os tiros tamén. Pois empezara por bueno, miña irmán estuvo con Bugui, o porteiro do Beran e así. A verdade é que me incitou a probar porque me gustaba o fútbol e sempre lle decía que me gustaba a portería e tal. Incitoume a probar e xa empecé no Sofán desde pequeno grazas a él. Sí, señor. O sexa, mini Bugui, pode ser, casi. Dobre pues mini sí. Bugui. Mira, dixo Iván Martínez... A comunicación di, jajaja, mira que o queimo e non di unha palabra o cabrón. Eso é mentira, eso dimos sempre porque hai veces que ao mellor non lle digo estou solo ou así, pero despois sempre lle estou dicindo vaite para este lado, vaite para outro. Pero se non lle pido o balón, eles o único que din é que non lle pido o balón, o único.
O único no que me poden reprochar iso. Ai. Pois Pablo, 1.000.000 de grazas por soportar os vaciles, por pasarte por aquí por Figa coa bola. Parabéns por ese gol que coido que é algo, decía Antón, moi estrano, moi casi inédito na fútbol galego e en xeral na preferente, en concreto na preferente. Así que moitas grazas e unha aperta moi forte, a mellor das sortes no que resta de tempada, vale? Moitas gracias a vos. Veña, un Unha aperta abrazo. forte. Unha aberta. Chao. Pois aí están, Antón, aí están Pablo Gardu e Óscar Gil como protagonistas deste 11 galego 136. Pablo, protagonista do bazo da xornada como el huevo de la abuela, e Óscar Gil, xogador Exalta Centro Deportivo, próximamente Exalta Halo, aí na banda dereita, esa zurdiña máxica, xogando en Grecia, na terceira grega. Temos que ir co resto dos protagonistas, digo eu. Mira, dicía antes Mario Formoso, que nos quedou aí no tinteiro, falando da preferente norte, esta fin de hai un Lalín Negreira. Cuidado, cuidado con ese partido, cuidadiño. Sí, porque é Liga de 2, está claro. Aparte 39-41, quero dicir, tanto falábamos da vantaxe do Negreira que non paraba de gañar, pero claro, dende que chegou Dani Méndez o Lalín tampouco perde, entón están aí man a man, totalmente. Esa vitoria do Betanzos ante o Negreira viulle moi ben o Lalín. Agora falarémolo. E ademais pelexa polo Pichichi, di por aí Martín. Así que está bonita a cousa. Imos coa liña defensiva, temos 4 defensas, iso xa é noticia, temos 4 defensas na liña defensiva deste 11 galego 136. Comezamos polo lateral dereito, onde xoga, aínda que agora é extremo, aínda que agora xogou de extremo, Víctor Emil. Aí está o expreso Vilalbés. Antón, que ledos estamos, porque había dúbidas aí ao principio co seu rendemento, e o certo é que fixo esta fin de semana un partido tremendo, e o Pontevedra que leva 6 vitorias consecutivas, está terceiro clasificado, unha auténtica animalada. Non teño absolutamente nada que dicir que non estemos falando, que non ti sabrás mellor, pero que non se este falando en Pontevedra, e que a ilusión, o ilusionómetro está a reventar en Pasarón, porque era para mí o partido entre revelacións da categoría, no Suárez Puerta entre Real Avilés e Pontevedra Club de Fútbol, e 0-3, que debeu ser 0-4 porque hai un gol anulado que non é fora de xogo, pero por metros. Pasou, foi unha pisonadora a Pontevedra. Son 5, que dixen 6 vitorias consecutivas, tes razón que son 5 que tiñas aquí apuntado no guión. Fortuna 1, Pontevedra 2, Pontevedra 2, Grandes de Guecho 0, Baracaldo 0, Pontevedra 1, esa vitoria ante o derbi da semana pasada 2-1 ante o Racing de Ferrol, como dicías, pois no Román Suárez Puerta 0-3 esta fin de semana. Noticias negativas, sei que hai algunha. Esa expulsión de Miguel Cuesta, que creo que outra das é o xogador revelación sen dúbida. Volveu falar del Rubén Domínguez na rolda de prensa dicindo que nas primeiras xornadas prácticamente non tivo participación, e agora pois non tivo participación directamente. 7 partidos, 0 minutos. Por iso, e que agora pois para min é un dos mellores laterais esquerdos de toda a primeira federación. É unha animalada o rendemento de Miguel Cuesta, que fai ese penalti con mala fortuna e aínda por riba detén Marqueta o penalti. Ese gol, esa asistencia de Emil a Tiago que non era fora de xogo, e aínda así coa revisión do FVS e anulanlle ese gol, pero que para o penalti Marqueta, como é o fútbol, como son as xeiras, e o primeiro gol do Pontevedra é un rexeite estilo Mono Burgos, e marca coa faciana, co peito Miguel Cuesta case sen querer, é dicir, cando ven de cara é todo unha corrente de que entre todo. Lembroume o gol, obviamente moi diferente, pero Xeira Depor Fernando Vázquez, segunda división, Albacete, Sain Merino e marca, é un despexe do porteiro, dalle nas costas, non sei que queda, a parábola para dentro. O de Miguel Cuesta, obviamente, é moi diferente, porque coa testa, dalle na testa, pero eu creo que fai o aceno de darlle forza, ou imprimille forza, sabes, no último segundo, e acaba entrando ese balón, o que dis para rachar o partido. Despois Víctor Emil, o golazo de perseguila, en plan de loitar o balón no rexeite do 0-2, e o 0-3 é un centro que está moi mal defendido por parte do Real Avilés, pero un centro de moita calidade de que Compa recibe no pé e acaba marcando. Non estou falando, Xeira que leva, e así está na clasificación, terceiro clasificado, 33 puntos, tiven que repetir 2 veces o discurso porque estaba muteado, perdoade rapaces, pero aí está, 33, 36 o Fortuna, que perdeu ante o Baracaldo, 30 o Racing de Ferrol, e iniciou hoxe a súa andadura Guillermo Fernández Romo. Non sei que che parece, Antón, como novo adestrador do Racing despois da derrota ante o filial do Athletic Club de Bilbao na Malata, con Michel Alonso como interino. Lugo 29 puntos, tamén o comentaremos despois, sobre o ciclo de fútbol 22, e o Arenteiro que cae despois desa segunda derrota consecutiva, 19 puntos de novos postos de descenso. Non sei o de Romo ou algo que queres comentar máis da primeira federación, ainda que despois temos máis que comentar. Rápidamente, bueno, Pontevedra e Lugo, 4 derrotas
son os segundos equipos menos derrotados da categoría, que para min categorías como son segunda división como primeira federación é moi importante perder moi pouco e competir sempre, están a facelo moi ben tanto Pontevedra como o Club Deportivo Lugo. Sobre Romo, a min gústame, sí que é certo que as súas dúas últimas experiencias na segunda división co Eivisa e co Cardassiana son malas, pero tamén porque eran equipos malos, todo hai que dicilo. A min gustame porque, vamos a ver, é un adestrador que ten o récord de puntuación da primeira federación o ano que ascende co Racing de Santander. É un adestrador que sabe que ascender dentro da primeira federación, é un adestrador que a ver con que corpo técnico chega a Ferrol, porque habitualmente o seu segundo adestrador era Dui Paredes. Entón, bueno, se chega un adestrador galego tamén coñecedor do fútbol galego, é unha gran nova. A min xa che digo, gústame bastante a súa contratación, pareceme a priori acertada. Pois Víctor Emil, que se estrea neste 11 galego esta tempada, evidentemente asistencia nun gol anulado, asistencia nun gol que sí que subiu o marcador e ademais ese gol que creo que lle vale tamén para, como dicía, liberar un pouco toda esa frustración de que non estaban saindo ben as cousas para o expreso de Vilalba, moi ledos evidentemente por un auténtico tipazo, e a ver se seguen indo ben as cousas. Imos coa liña de 4:15, Pontevedra, Club Deportivo Arenteiro. Outro derbi. Sí. Non sei a estadística do Pontevedra nos derbis, pero creo que empatou un e gañou o resto. O sea, creo que é unha auténtica perdeu en Anxo Carro, pero despois creo que é unha auténtica animalada o Pontevedra nos derbis. Outro derbi, estarei en Pasarón. Sí, señor, pois a ver que pasa nese partido, porque tamén o Arenteiro xoga un pouco as habas despois da derrota desta fin de semana. Imos coa liña de centrais, son dous centrais esquerdos, pero algún tiña que xogar pola dereita. El lateral esquerdo, iso creo, iso sae na preferente.com, por suposto, nosa web de referencia, pero xogou esta fin de semana de central esquerdo, nos poñémolo de central dereito, Aarón Soto do Lalín. Falábamos dese Lalín Negreira e temos que falar do que fixo Lalín esta fin de semana, Antón. Suma e segue con Dani Méndez. Sí, esa estadística por aí, non? Son 7 vitorias consecutivas, 10 vitorias e un empate con Dani Méndez. Bueno, o que é un escándalo. É un escándalo. E o que viñamos dicindo tamén cando pechábamos o ano 2025, hai liga. Que parecía que non, pero hai liga na preferente norte. Marcou o gol da vitoria Aarón Soto, pero que tamén marcou en propia. Eso non nos importa. Na vitoria do Lalín, no, pero cúmulo de infortunios, sí, pero de mala sorte. Pero digo porque foi gracioso, porque sabedes que sempre preguntamos os domingos quen merece entrar no 11 galego, e houbo bastante así de cachondeo, de vacile, non? Que é o que nos mola tamén en Fica coa Bola, que dixo o doblete de Aarón Soto, claro, porque marcou un en propia e outro a favor, e outro o da vitoria, ademais nun partido contra o Betanzos, ese Lalín 2, Betanzos 1 no Cortizo. No 77 marcou Aarón Soto este gol para darlle a vitoria. O centro de Brais Calvo é unha auténtica animalada, ten un guante nesa perna zurda, elévase por riba de todos, festexa o Cortizo que salta, todo o banco tamén. Vitoria importantísima, o poder do equipo, o poder do pobo, decía Cidade Centro. Bueno, aí están as frases do Lalín para animarse, e ese Lalín, como di aí Ras Guezeta, pois mira como festexa tamén, facendo un pouco de Paquito Navarro no Padres, así que non o segues moito, pero a guitarra de Brais Calvo tamén a saca aí ao pasear o puño despois de poñer un grandísimo centro, ese envío coa zurda e o remate de Aarón Soto. Tremendo, o gol do que ademais coido que é sub-21, se non me fallan as contas, así que, no, mira, 22 anos. Así que non sei se é seleccionable ou non para o 11 del analista fútbol, no, pero bueno, pero se non sumaría un punto, porque sabedes que agora os que saian en Fica coa Bola tiñan un punto máis na votación final dese 11 que fai el analista fútbol. Como dicíamos antes, o Lalín, que queda con 39 puntos, segundo clasificado nesta preferente norte, a 2 do Negreira, 6 xa por riba de Ordes e Santirso que gañou e recupera esa posición tamén de autoridade nos postos de playoff. O Betanzos, que perdeu, queda con 30 puntos, quinto clasificado, 2 por riba do Sofán, que agora mesmo é o principal perseguidor dos postos de playoff na preferente norte. Algo máis que queres comentar deste grupo, porque xa non temos máis xogadores coido da preferente norte? Que é un partidazo o do domingo 5 da tarde, Lalín Negreira no Cortizo, para comezar a segunda volta. Non sei se é o esperado ou agardado esta primeira volta. Ao final acaban arriba os que creo que poríamos arriba, non? A principio de tempada. O que? Sí, a ver, a principal sorpresa que oído desta preferente norte no negativo é o Sigüeiro, non? Tamén sí, polo que viña facendo os últimos anos,
pero creo que máis ou menos, a ver, a min o Betanzo sorpréndeme bastante tal e como comezou, que leve 30 puntos este a quinto. E a ver, do Betanzo sorprende que non está na liga, non está na pelea por ascenso directo, é o que sorprende. Sí, pero co inicio non sei se agardaba chegar con 30 puntos a unha xornada antes de pechar a primeira volta, pero bueno, máis ou menos o resto coido que é agardado. Sí, pois así pecha a primeira volta por frente norte. Imos co central esquerdo, invocamos de novo a Marcos Piedras, xa fixo o postpartido onte en TQHT, porque o central esquerdo, vale, non foi o seu mellor partido, nin el nin do Celta en xeral, pero coido que polo que significa, tiña que estar neste 11 galego 136, Marcos Alonso como central esquerdo, porque o Celta, pois gañou. A verdade é que gañou, é así. Capitán Alonso, 9 vitorias nos últimos 15 partidos a domicilio do Celta en primeira, só 3 derrotas neses 15 partidos, unha auténtica animalada. Barça 4, Celta 3, Madrid 3, Celta 2 e Elx 2, Celta 1. Tremendo, ou seja, o fortín de Balaídos agora é o fortín de cando viaxa lonxe de Vigo o Celta, nun partido, bueno, gris outra vez máis, porque tamén ese tribotazo, ese cemento, ese bocata de cemento do Sevilla pois era complicado de atacar. Encantáronme Williot e Hugo cando entraron. Creo que se Borja chega a estar preciso nos primeiros controis, o Celta no primeiro tempo vaise por diante o descanso, porque estivo moi impreciso o Celta en 3/4, cando por fin podía tapar, e aínda así, a maioría de remates a porta son do Celta. Pero bueno, noutro partido gris, pois ao final atopa ese penalti de que lle fan a Ilaix e que anota Marcos Alonso. Son 22 puntos de 30, son 4 partidos consecutivos a domicilio sen encaixar, cosa que a min encántame, o sea, sí, sabedes. E a mellor nova que o partido de onte de Borja é malo, o partido de Iago tampouco é brillante, saen Williot, saen Hugo, dan un paso adiante, sí que é certo que obviamente xoga o Celta coa tensión que hai en Nervión, etcétera, etcétera, pero acaba gañando sendo merecedor. A oportunidade de Javirro no primeira metade é moi clara, a de Ilaix é increíble, e acaba merecendo gañar, merece gañar, saca os 3 puntos, e son 29 puntos, empatas co Betis na sexta posición, quero decir, mira, moitos para... Antón é máis mouriñista que Arbeloa, di Jatalim. Sen sentido que o Celta chegue a esta xornada sexto clasificado despois de non gañar ata a xornada 10, dicía Marcos Piedras. É a mellor primeira volta como visitante da historia do Celta, dende o ascenso a primeira, e o Celta con menos goles encaixados. É o Celta contrario ao que estamos afeitos nos últimos 10 anos. É dicir, é o Celta sólido nos centros laterais, non encaixa, resultados curtos, non é o Celta que todo o mundo dicía que bonito é de velo como afeccionado neutral, non sei que, pero despois acababa perdendo os partidos ou empatando cando merecía gañar por sensacións e por volume de xogo ofensivo. E tamén ti e máis eu temos falado moito do que era Giraldez, dos rapaces novos, desa Celta alegre, de non sei que, e ti, non sei se máis moreñista que Arbeloa ou non, pero ti sempre primas o outro. A puntuación, el que non se xogue máis se marcas o gol no 15 de partido, e é curioso que ese Celta que é sólido e gaña partidos, pois iso, sendo defensor do centro lateral, de perder tempo, de que non se xogue máis, etcétera, etcétera, chegue con Claudio Giraldez, que non é o seu perfil como adestrador, ou non era o que nos tiña feitos. Unindo dos mundos. Estou moi contento. Hannah Montana. O mellor de best of... Bueno, da igual. Pero non, é que son todas cousas positivas, porque sí que é certo que sen ser un partido brillante, o Celta ten moitos momentos de partido onde pode correr con espazos, onde pode xogar o seu fútbol. O paso adiante de un partido que fai onte Miguel Román é un escándalo, para min. E o de Javirro tamén, a verdade que... Quero dicir, ti ves o 11... hostia, vin o 11 e a miña reacción foi, hostia, hoxe é fútbol total. Sí, hoxe rock and roll, Jones, Mingueza, sí. E os tres, o tridente teórico de Gala arriba. Quero dicir, hoxe eu non me agardaba un 0-1 e sobre todo un Celta tan sólido defensivamente. O partido de Jones atrás tampouco me agardaba. Bueno, sí que é certo que o Sevilla tivo chegadas, lógicamente, comezou con furor, pero
pero mereceu os 3 puntos ao Celta e obviamente Starfield, Starfield, que lle deixaba o Sevilla todo o carril para que avanzase el coa bola e aínda se animou o tipo, tivo un par de balóns que lle podía devolver a Radu e non, intentou canear aí, case mete algunha gambada, co balón nos pese tosco como el só, pero é curioso aí nesa transición. Marcos Alonso, evidentemente, por idade, pois xa non se suma tanto ao ataque, xa non inicia tantas xogadas como anteriormente, pero creo que merece estar aquí neste 11 galego. 5 de 5 en penaltis, dicía o dato, vinlle o dato antes a la vitrina en Twitter, para forzar a prórroga no desconto no Bernabéu, para poñerse por diante na segunda parte ante o Girona, para gañar en Valladolid no 83, para adiantarse na xornada 37 en un partido clave contra o Rayo e para gañar onte no minuto 87 ante o Sevilla. Non lle tembla o pulso a Marcos Alonso e o Celta, como dicías, pois que queda... esta clasificación non está actualizada, non? Non está actualizada. No quiero estar actualizada, no sé. Bueno, pero vamos, básicamente Celta 29, Betis 29, 34 ten o Español, por detrás o Athletic penso que ten 24, por lo tanto hai partido en medio de diferencia, e un Celta que recibe precisamente o Rayo Vallecano a vindeiro domingo 6:30 da tarde en Baleidos. Quen os tira mellor, Aspas ou Marcos Alonso? Para min Marcos, polo menos dame máis fiabilidade. Non sei... sabes o que pasa? Dentro dun coche non o sei, pero tirando penaltis, Marcos Alonso. Imos co lateral esquerdo. Sabes que pasa, ias dicir? No, sí, que Marcos Alonso é o típico futbolista que nunca firmo na Fantasy, que sempre teño os competidores meus. Cando collo, digo, a miña reacción foi, bueno, aí vai Marcos Alonso outra vez a darlle a xornada, nunha xornada na que eu fago 92 puntos, a darlle a xornada ao resto, toma por culo. Ya. E foi, que pasou? Pecha defensa. Imos coa terceira. Samu Araujo do Boiro. Ollo co Boiro na terceira, Antón, que andan como motos o equipo de José Tizón. Son 5 vitorias e un empate nos últimos 6 partidos. En el Viña venceu o Boiro por 1-2 ante o Montañeiros. Marcou Samu Araujo no minuto 10, empatou Pap Gay e un gol en propia de Alex Varela, no que tamén participou o lateral esquerdo, de Ullo triunfo o equipo de Barraña, que é terceiro na clasificación espectacular. É certo que no Boiro quedaron flipando co nivel de Achore, que nese esquema tan moderno de Jairo Arias empeza lateral dereito e acaba meténdose polo medio, e bueno, a verdad que Samu Araujo sufriu bastante contra Jorge Otero e tamén contra Achore cando subían por banda. Un partido igualado, pero o mesmo que decíamos co Pontevedra, e con todo o fútbol en xeral cando as cousas veñen vendadas. Unha xeira espectacular do Boiro de José Tizón, que coido que se gañou o dereito a ser un dos principais candidatos do playoff na segunda volta, se mantén a puntuación e ese bo facer, que ademais coido que se reforzou bastante ben, porque por exemplo o partido que fai Adri na punta creo que moi bo, volve a recuperar un pouco ese sorriso tamén no mundo do fútbol despois desas experiencias por fora. É un Boiro que ten pezas, bueno, Landeira, xa o comentamos no último 11 2025, de 3 cuartos pa diante ten moitísimas cousas. Víctor Casais estivo moi ben tamén, por exemplo, neste partido. E como digo, Samu Araujo, pois pola importancia tamén do gol, non? De abrir o marcador. Non sei se esa acción pola dereita que imos ver, que me parece espectacular, é Iago Inso ou Mario Prol. É un dos dous, pero vamos, son dous nomes que están dando moito que falar na terceira. Mira, por aquí non, por alá, a final Caneo. É certo que ten algo de sorte porque petan un defensor, o pase non iba para él, pero acaba chegando Samu Araujo e marca o tanto no minuto 10 e tamén participa nese gol, como dicíamos, no tanto da vitoria. É unha acción tremenda, non sei como digo, si é Mario, non? É Mario Di Schulz, pois mira, Mario Prol, a xogada que fai é espectacular. Mario Prol, outro que xa merece 11 galego, Iago Insua, que entrou no último 2025 nesa vitoria en Barraña. O gol de Samu Araujo é o tanto da vitoria. Ese Samu Araujo é unha moi boa xogada do Boiro na transición. É certo que semella que non hai demasiado perigo no centro, ainda que o desmarque coido que de Casais é bastante bo. Pide o balón e Alex Varela pois acaba marcando. El non quería ese gol en propia que lle deu os 3 puntos o Boiro de José Tizón. Unha xeira espectacular que deixa o Boiro terceiro clasificado, con 28 puntos a 2 do Racing Club Vilalbés, do que despois falaremos. 38 ten o Compos, que vai o seu. Somozas tamén 28, que gañou con ese golazo de Juan Cambón. 27 o Arousa, que empatou cun gol de Dieguito do Cambados. 26 o Celtica, 26 o Lugo B Polvorín. Montañeiros, sácalo xa da ecuación. Estradense a Londres ou onde faz o corte, Antón? No. Queda moito. Queda moito. Non saco a ninguén, si que é certo que, bueno, volvemos ao que dixemos semanas atrás. Semella que agora os 4 que están aí, a ver quen os quita de aí, pero
pero que queda moito. Mira a xeira do Boiro, son 5 vitorias e un empate, son 16 de 18. Racing Vilalbés hai nada, estaba fora de playoff, está segundo. Hai moita igualdade nesa zona, bueno, entre os que están un paso por debaixo do Compos. Igual o Atlético Arte o Gran Peña, do segundo a 11º hai moita igualdade, creo que son equipos que probablemente non vayan a sufrir por abaixo e que se poden ilusionar por arriba. Eu creo que está todo moi aberto o que é o fútbol, porque sobre Montañeros obviamente tivo dous rivais moi difíciles dende que xogan en el Viña, Compos e Boiro, primeiro e terceiro na clasificación, pero dende que pasaron para el Viña, dúas derrotas, merecendo máis nos dos partidos, pero dúas derrotas. Efectivamente, pola mínima as dúas, pero ao final dúas derrotas, que tamén iso fala das xeiras e de como é o fútbol. Para min, o Arousa, coidado, porque o Céltica empatoulle o Arteixo cun futbolista menos nunha acción a balón parado na derradeira acción do partido, pero senón estaba xa o Arousa fora de playoff. É certo que o Somozas, por exemplo, está algo máis irregular neste treito, pero para min dos 5, do que menos me fío agora mesmo neste punto exacto da Liga é do Arousa. Así que, ollo, cuidado cos arlequinados. Echamos primeira volta, Celtic Arousa, derbi. Por iso decía. Lei do ex, lei no. Lei por 7. Lei por múltiples lei do ex. 7, non? Hai 7 do Céltica con pasado no Arousa, así que cuidado, porque ademais, claro, último partido a primeira volta e último partido da Liga. Vale, pero iso queda moitísimo, pero ollo, porque como un dos dous se xogue as abas nese último partido, poden saltar faíscas nese encontro. Volvemos á primeira federación, tembla Gonza. Non, home, non, tampouco pa tanto. Ademais, no Arousa xa levan un par de tempadas afeitos a montañas rusas, se non mira o Arousa de Luisito e tantos outros. Volvemos a... O Arousa de Luisito, ata onde eu sei, xogou playoff 2 tempadas con Luisito. Sí, claro, pero o ano pasado, cantas veces dixo Luisito, si non chega a ser por ese mal inicio, poderíamos competir con Compos e Gran, por iso digo, pero que... nunha tempada na que ascende o Fabril con 85.000 millóns de puntos. Pero non, a seguinte, a do Bergan. Bueno, cando di o mal inicio é Bergan Gran Peña, pero aínda así non o digo por restarlle mérito a Luisito ni nada, digo porque están afeitos nos últimos anos a que haxa bandazos de puntuación e a que aguante o adestrador. É dicir, non me parece o Arousa un equipo que a mínima de cambio xa chimpe a xente, sabes? Habitualmente. Creo que hai bastante paciencia en Manolo Avalo e no director deportivo do Arousa. Volvemos á primeira federación. Ademais estiveche no campo, así que podes falar con propiedade do Espiñedo, do que fixo Alex Balboa do Lugo. Primeira vitoria do Lugo a domicilio na tempada, Antón. Primeira victoria a domicilio, pero moi merecida para mí nun partido onde foi superior ao Lugo. Sí que é certo que o Arenteiro pois estivo ben, non tivo sorte. E que o Arenteiro ten un problema, eu creo que na faceta de 3/4, porque Ferreiro obviamente xoga outro deporte, e Mingo tamén é goleador, pero logo falta xente que acompañe, con un Jaume Cuellar extra motivadísimo polo seu pasado lucense, etcétera. Creo que peca de egoísta nas accións máis claras do Arenteiro. Marca Alex Balboa na única concesión defensiva do equipo de Jorge Cuesta na primeira metade, marca no 45+1 este gol, o balón de Gallá, o control que é un escándalo, e sae na foto do gol Eliseo, que tamén sae na foto do segundo gol. Está da volta, por suposto, este gol de Alex Balboa, que, como digo, o control que fai é un escándalo para marchar de Eliseo, despois fusilar polo centro a Albin. Isto foi o 0-1 no 46, e logo o partido evidentemente troca ca expulsión, ca autoexpulsión de William de Camargo, que non sei o que vai a pasar, pero se eu sou un adestrador de Club Deportivo Arenteiro, eu entendo que non sexa como director deportivo tema cuadrar finanzas nun clube pequeno e difícil, pero eu, se fose director deportivo, para min ese tipo está fora xa. A ver, pero non vai pasar. É dicir, Non o sei, barbeito nas miñas palabras, pero non se falaba de que durante o verán viron, e quero dicilo coa boca pequena porque xa digo que non o sei, eu non estaba e non o sei, pero eu lin en Twitter que Farías e o protagonista desa autoexpulsión esta fin de semana son moi amigos e que se deixaron ver varias veces xuntos máis alá das 8 da tarde. Entón, a ver, non creo que o vote, sinceramente. No. Pasa que Jorge Cuesta tamén na rolda de prensa di que non ten sentido. O sea, que fixo
Porque No, Jorge Cuesta non quixo falar de William de Camargo na roda de prensa, lógicamente porque estaba quente. Pero dalle unha bronca, indirectamente, pero monta a bronca, en plan, non se pode permitir iso, que é lógico. Bueno, algo así iba a decir, lógicamente, cando non responde sabes que hai bronca, pero bueno, non quiso meterse nesas preguntas, dixo que xa reflexionaría na cama, que primeiro tiña que dormir, porque o que fixo é sair ao campo, protestar non sei moi ben por qué, despois aplaudirlle na cara ao colexiado. Eu creo que a mellor noticia para o Club Deportivo Arenteiro é que teña unha sanción de 4 partidos, porque tampouco é que troquen, eu narrei os 2 últimos partidos do Arenteiro e entra por Llama Cuellar, pero non fai absolutamente nada a William de Camargo, quero decir. Bueno, non me vou a meter máis en temas que ao final. E nada, eso que mereceu máis, malia todo, o Club Deportivo Arenteiro. Compro bastante o discurso de Jorge Cuesta de dende a expulsión viuse un equipo que se uniu, que quixo ir a polo partido malia estar con 10, e ao final marcou Pastrana, outra vez sae Eliseo na foto, e creo que o Arenteiro ten que reforzarse si ou si neste mercado, porque senón vai a pasalo mal. O Lugo, que como dicíamos antes queda con 29 puntos a 2 do playoff de ascenso, que marca agora mesmo nesa quinta posición o Bilbao Athletic xunto co Real Madrid de Castela, os dous filiais xunto co Fortuna, que están en postos de playoff de ascenso a segunda división. O Arenteiro queda con 19 puntos a 2 de sair do descenso. O carón de Alex Balboa, volvemos a terceira, xoga Alberto Lamas Maque, o que ademais felicitamos porque marcou o gol partita e estaba de aniversario na Madalena, na vitoria pola mínima, un clásico do Racing Vilalbés na Madalena, 1-0 na Nacoco e a dormir, e xa está. E ademais o Gran Peña, que chegaba cunha mala xeira, pois non foi quen de reaccionar e gañou o Racing Vilalbés. Aí, Antón, outra vitoria máis. Minutos en encaixar de Alex Antón. Aí o tes. Dalo ti ou dou no eu? Teño por aquí, 567 minutos. Mandoume Antón, o dato é del. 567 minutos sen encaixar gol Alex Santomé. Unha das chaves, evidentemente, xa no anterior 11 de 2025, no último 11 de 2025, entrar a cadra un pouco en representación de toda a liña defensiva, tamén de Alex Santomé, que non entrou aínda neste 11 galego esta tempada, e merece Alex Santomé entrar evidentemente no 11 galego. E un pouco partido, tamén vendo o resumo no en xogo, o gol de Alberto Lamas, moi protestado pola zaga do Gran Peña porque din que hai fora de xogo, non mo parece, un saque dentro do curruncho, hai un toque coa testa. Andrés Álvarez non está moi acertado para coller o balón, e Alberto Lamas, que aproveita como veterano, como tipo listo, como máis listo da clase, mete ya perna zurda e acaba marcando o que sería o gol da vitoria. Tamén é certo que é o único erro de Andrés en todo o partido, erro entre comiñas, pero erro ao fin e ao cabo, porque despois fai un partido tremendo. É dicir, é certo que gañou 1-0 o Racing Vilalbés, é certo que volveu a deixar a súa porta a cero, pero creo que foi mellor que o Gran Peña, que tivo oportunidades para, polo menos no primeiro tempo, para marchar con máis vantaxe o descanso. Sí, estou de acordo co que dis. O gol de Maque estando de aniversario, un veterán, un futbolista ex do Compos tamén. O dato de Santomé que non é meu, o sea, sí é meu, pero bueno, subiu o en xogo cando sube o resumo do partido, así que agora toco madeira, por se está mal, que creo que non, pero vaya. Tampouco comprobei, non che van ganar. Pois aí está o Racing Vilalbés, que queda con eses 30 puntos a 8 do Compos. Ves algún equipo, por exemplo, o Racing Vilalbés, con capacidade para competir ante o Compos? No, por certo, oficial David Rosón. Hai hora de 20, as 12 da mañá facías oficial a chegada do exfutbolista do Club Deportivo Lugo a Casa Compos. Un Compos que está pendente de incorporar o lateral esquerdo. Falouse de Óscar López, do Estradense, pero ata onde podemos ver está ben pechado de momento por o Estradense. Entón, bueno, Compos ten pendente de incorporar o lateral esquerdo, pero creo que non hai ningún equipo que teña capacidade de competir polo campeonato co equipo deshecho. O do Racing Vilalbés son 4 empates consecutivos e despois 4 vitorias consecutivas que lle levan ata esa segunda posición. Despois a falaremos porque xa vos anticipo que vai entrar un xogador do Compos na zona ofensiva, pero o de Óscar dicían que era por o intercambio por rúa, non? Ou eu polo menos é polo o que lera eu, pero é certo que na acción deste partido por rúa onde vai xogar, porque poucos minutos non ten sentido. Pois entendo que no Estradense, non o sei, non hai nada oficial, nin teño información, polo que lin aí en redes sociais, a xente que dicía que iría po Estradense, non o sei. Pero na acción do primeiro gol deste partido no Estradense Compos, Óscar
lesiónase ou polo menos ten un tirón no isquio minutos antes, e xusto por esa banda, para par falla un caneo espectacular que logo veremos, pois acaba chegando o primeiro tanto do Compos. Entón, non sei como está Óscar, falo coa boca pequena de novo porque non teño información, pero quizáis se podía dar iso, o mellor ten menos opcións de darse despois do que pasou esta fin de semana. Alberto Maque e Alex Balboa que están na sala de máquinas deste 11 galego 136. Imos agora co enganche, medio centro tamén, Compostelán tamén. Jorge Parcero do Sigüeiro e a goleada da xornada sen dúbida, segunda vitoria no que vai de Liga do Sigüeiro, máis que necesaria porque é a segunda vitoria en todo o que vai de Liga, pero que foi a goleada da xornada, gañoulle 7-0 o Dumbría, na goleada, como digo, 7-0 en Santa Cruz de Montaos, en Ordes, segunda vitoria da tempada do filial do Compos, entroulles todo esta fin de semana, e polo que nos contan os ficaboleros, pois estivo moi ben Lucas González, Iker Maceira, Saúl Amoedo que marca tamén un golazo, mollou o amigo Roy Rama, co que lembrades, tivemos unha conversa sobre a súa dieta exótica cando estaba aínda no Atlético Arteixo, pero o MVP do partido, polo que nos comentaron, foi un dos capitáns, o compostelán Jorge Parcero, 27 anos, deu un clinic no centro do campo e ademais abriu a goleada dende o punto de penalti. Quero que te molles ese penalti. No. A min cústame ver que sexa penalti, pero transformou no Jorge Parcero e ademais marcou este auténtico chicharro. Os dous primeiros dos 7 que marcou o Sigüeiro pois foron de Jorge Parcero. Este é un auténtico golazo, por toda a escadra, dende a frontal, tamén a saída dende o saque de Curruncho, o toqueciño atrás e co interior da bota como vai abrindo ese balón cara esquerda como colla rosca e para dentro. Os dous goles de Jorge Parcero, para min o penalti tampouco é, pero esconde o brazo ademais, pero bueno, os dos goles de Jorge Parcero e como digo, foi polo que nos dixeron o mellor do partido, así que a goleada do Sigüeiro 7-0 e este golazo de Jorge Parcero que se estrea o Compostelán no 11 galego da xornada. Con esta vitoria o Sigüeiro queda con 13 puntos a 4 do Pol, agora mesmo que está fora de perigo. Dubra 14, Oval 14, Sigüeiro 13, Maniños, Cabeiro da Tabua con 9 puntos. Antón. Bueno, todo pode pasar tamén na parte baixa, porque Dubra e Oval empataron esta fin de semana entre sí, quedan con 14 puntos, están a un partido da permanencia. O Pol sí que é estrano que este aí, pero bueno, non dá collido unha boa xeira para escaparse de aí. Eu creo que a permanencia, bueno, a ver cantos suman Dubra, Val e Sigüeiro, porque os seus competidores lóxicos son Dumbría, Victoria, Burela, que son recén ascendidos, pero teñen unha marxe importante de puntos sobre a permanencia, así que veremos o que poden sumar, porque evidentemente o que sumen eles vai un pouco a marcar a liña do cara que este a permanencia ou non nesta preferente norte. Que hai vida, pois de abaixo é evidente, porque se o Sigüeiro, 17º clasificado, mételle 7-0 o Dumbría, 13º clasificado, aínda que todos temos dereito a un mal día, a 2 malos días e a 3 malos días, se lle mete Sigüeiro 7-0 o Dumbría, hai vida, pois diría que pos 4 de abaixo. O Maniños ten o máis complicado, evidentemente, porque só leva 9 puntos. O Maniños perdendo esta semana descende, creo eu. Bueno, a ver, queda toda a segunda volta, pero, home, teno moi complicado con só 9 puntos en 17 xornadas, só unha vitoria dun equipo que ao final, pois, a ver, é o seu primeiro ano en preferente, xa o ascenso foi histórico, así que era evidente que lle ia custar máis que o resto, un equipo humilde, o Cultural Maniños. Extremo esquerdo, falábamos do Compos, porque quen entra neste 11 galego xa o merecía. Quizáis este partido non é o mellor que fixo no que vai de tempada, quizáis para par podía ter opcións, pero ao final os dos goles son del, así que Antón Guisande, que se estrea neste 11 galego 136. Guisande, que non Guisante, que non é Chícharo, Antón Guisande na vitoria do Compos no novo municipal por 0-2, Antón. Sí, merecida, coa calidade individual que decide partidos do Compos, un pouco o que está a facer o Compos, estar resguardadiño, obviamente que é o lóxico, porque ten tanta calidade arriba que con tal de deixar portería cero partido tras partido, mínimo un gol vai a marcar pola súa calidade. Antón Guisande para min é un dos mellores futbolistas do Compos desta tempada, xa na terceira xornada de Liga, cuarta xornada de Liga, non sei cando foi, na Illa de Arousa diante do Céltica, era un avión, non parou de ser un avión durante toda esta primeira volta, marcou 2 goles no novo municipal da Estrada para sumar 3 puntos, para aguar esa festa do centenario diante do estradense. Esa xogada para par é increíble, o centro de exterior me parece brutal.
E a chegada de Guisande para dentro. No segundo, é certo que pedían fora de xogo os xogadores do Estradense. Para mí non hai fora de xogo, é unha acción tremenda, como digo, de par a par con Óscar López, de non hai fora de xogo. E despois no segundo, o pase de Maceira é criminal. O pase de Maceira é criminal, como atopa aí a Guisande entre liñas. Bueno, Guisande é un futbolista que xa foi, pois, bestial o seu rendemento coa Unión Deportiva Ourense para lograr o ascenso a segunda federación. Creo que tiña opcións de quedar en Ourense, pero tamén polos seus estudos, tamén polo impacto económico do Compos, do seu proxecto como tal, xa non só no económico, senón tamén no futbolístico, pois decidiu quedar en Compostela, e o certo é que fixo esta xornada un partido bestial con eses 2 goles que ao final pois son o que marcan. É certo que o mérito, pois mira, Maceira no segundo e Parapar no primeiro merecen tamén ese recoñecemento para os dous. Quen foi capaz de despertar a Anxo Tato? Bueno, alarma, ás 9:30 xa estaba desperto, cuidado. Moitos erros arbitrais vexo esta finde. Este non foi erro arbitral. Armental, Maceira e Guisande vai a 3. Parapar foi de menos a máis, agora está tamén como un avión. A tempada que está facendo Guisande é top. Un do Compos, estades enfermos. Debe ser que ao facelo pola mañá, pois abrimos un pouco a veda. Que máis? Goat Eterno, di tamén Ras GZ por aí polo chat. A xente gustoulle que estivese o bo de Antón Guisande, gran tipo neste 11 galego 136 aquí en Fica coa bola. Xa o vimos varias veces, pero bueno, Compos queda con 38 puntos, 11ª vitoria, 5 empates, aínda non perdeu o Compos de Secho, Eterno infravalorado, o amigo Secho, 38 puntos a 8 por riba, mellor dito, do Racing Vilalbés, 10 por riba de Boiro e Somozas e 11 por riba do Arous. Así que o Compos, pois camiño de ser campeón xa non só de inverno, senón tamén o final de liga e regresar pola vía rápida a segunda federación. E non se tiña por aquí algo máis, coido que non tiña nada máis apuntado de Antón Guisande, así que podemos pasar ao dianteiro que pecha 11 galego. Onte ás 12 da noite estaba posto un dianteiro diferente ao que hai agora, Antón. Eso hai que contalo. Sí, bueno, pero por tema de que vai a ver ou non vai a ver, mandan os goles, non van os goles, un fixo 2 empurradas, o outro marcaba un golazo, pero non había vídeo e tal, non sei que, ao final está claro, ao que madruga, pois Deus axuda. Claro, aí está. Hoxe máis que nunca. Estou fodido, entón estou ben fodido. Pecha este 11 galego máis tirando para Pontevedra de novo, porque o Pontevedra B venceu ante o Lemos e fixo un partidazo. Manu Galego, este dianteiro do que falan maravillas do filial, Marqués e el, coido que son os dous nomes que máis resoan e conforzan o Pontevedra B de Sergio Moreira, que venceu, como digo, por 2 goles a 1 ante o Lemos. 13 dos últimos 15 puntos para o Pontevedra B, que ascende, que sobe a segunda posición da Preferente Sur, tremendo. É certo que nun partido condicionado pola expulsión de Sergi Seijas no minuto 35, ademais expulsado por segundo cartón amarelo por simular un penalti, que xa é curioso, en un partido como sempre, como di Jatalim, cos bad boys do Lemos polo medio, pois con Gresca tamén, porque foi expulsado Iker do Pontevedra B no minuto 75, cando só levaba 15 minutos no campo. Imos ver a secuencia dos goles, un partido de remonta tamén para o Pontevedra B, porque o primeiro tanto foi do Lemos, David Quitián, minuto 3, calle e o rexeite, boleón e para dentro, un moi bo gol. Está aquí de banda. David Quitián. Olemos. Este vai ser o tanto do empate. Manu Galego, falta direita, pegadiño ao pau e un golazo. Fallo que queiras, raparigo, fallo que queiras. Esa curviña imposible para Losada, para o porteiro do Lemos. Un golazo de Manu Galego e pecharía a remonta Sergio Canosa, que ben deixa pasar aí o futbolista do Pontevedra B, e para dentro tamén nese envío cara a banda dereita, que aproveita Sergio Canosa para facer o definitivo 2-1 a prol do filial pontevedrés no Manolo Barreiro. Caeu o Lemos, coido que a segunda derrota despois da que sufrira ante o Beluso, pero que sei que a Jatalim lle mola a chicha, sei que a Jatalim lle mola moito o dos bad boys do Lemos, me será da brincadeira, pois o Lemos que é un dos grandes candidatos a estar na zona nobre nesta Preferente Sur, o Pontevedra B que leva unha xeira tremenda, como digo, con eses 3 dos últimos 15 puntos e ademais con moitísimo volume goleador, xa o comentamos moitas veces, como local, o filial de Sergio Moreira. Digo Wenceslao se vimos o gol de Tien inocente contra o Moaña, non, pero se non lo mandas, aínda estamos a tempo de pinchalo despois. A chicha, que o que lle mola a Jatalim. Edu Rodríguez, adestrador do Lemos, que quedou moi quente. Noticia de la Voz de Galicia, unha decisión puntual do árbitro condicionou totalmente o partido. O técnico do Lemos moi molesto pola arbitraxe ante o Pontevedra B.
Textualmente, o resultado do domingo ten un claro responsable que non é outro que a persoa que ia vestida de negro. Non son cínico e non miro para outro lado e teño que dicir que a responsabilidade veu por un erro e unha decisión puntual. Esa decisión condiciona completamente o partido. E como digo, fai referencia a esa xogada no minuto 35, momento no que o colexiado non pita penalti por unha caída de Sergi Seijas na área e non pasa por alto, senón que lle ensina o segundo cartón amarelo o considerar que simulou a caída. Iso provocou a súa expulsión e fixo que o Lemos quedara con 10 futbolistas. Nese momento ian 0-1 e Edu Rodríguez tirou pola borda todo o traballo das últimas 2 semanas do cadro técnico e dos futbolistas, que lle dedicamos moitas horas a preparar este partido. Levábamos estes 6 encontros cun nivel de arbitraxe bo para a categoría, pero o que aconteceu este domingo non é de recibo, di Edu Rodríguez. Así que, pues bueno, un partido, como digo, condicionado evidentemente por esta acción, por esa expulsión de Sergi Seijas, e estaba ben quente coa arbitraxe Edu Rodríguez, o técnico do Lemos. Con esta vitoria do Pontevedra B, o Atios, que segue líder con 37 puntos, Pontevedra B 32, décima vitoria do filial de Sergio Moreira, o Lemos queda con 31 na terceira posición, Atlético de Arnoia 31, Antela 29, despois de gañarlle o Portonovo, rachou Antela coa xeira do Portonovo de 6 vitorias consecutivas, Cultural Áreas empatado coa Antela na sexta posición, 29 puntos, Porriño 28, Valladares 26, Portonovo 25, Vilalonga e Beluso 22, e por abaixo, pois, bueno, Cente 18, Moaño 16, Tide 16, Sporting Celanova 14. Que nos contas da Preferente Sur, Antón? Rajada das importantes, Sí que é certo que, bueno, obviamente habría que ver esa xogada, porque, claro, de ser penalti a favor e poderse poñer 0-2 a quedar con 10 hai unha diferenza importante. Bueno, unha Preferente Sur que está equilibrada, pero bueno, que o Atios non baixa o pé do acelerador. Sí que é certo que creo que está moi aberta, porque hai moitos equipos aí na súa persecución, tamén buscando esa zona de playoff. Está moi igualada, obviamente, coa súa, eu creo que Portonovo, pois, por exemplo, rachou esa serie de 6 vitorias consecutivas diante do Antela nun partido non que non pasaron grandes cousas. Creo que hai moitos equipos chamando a porta, creo que vai estar moi, pero que moi equilibrada ata o final a Preferente Sur. Estou sacando o vídeo, por certo, do gol do Centes. Vale, perfecto, pois agora... Porque é un auténtico chicharro. Vale, maravilloso. Pois gracias a Wenceslao aí por mandárnoslo. Bueno, quedou a cámara sen batería, pero como agora teño outra cámara non hai problema ningún, que contento estou con esa adquisición. Pois aí está, así está o 11 galego. Evidentemente, sobre o que di Edu Rodríguez, nos queríamos ter acceso a VO completo, ao partido completo, para poder xulgar esa expulsión e para poder xulgar pois un pouco o que pasou no partido. Non tiñamos acceso a esa VO, había un enlace pero non funcionaba, entón só nos mandaron os goles, o gol do Lemos e o gol do Pontevedra B. Así que non podemos xulgar, simplemente informamos do que dixo Edu Rodríguez e do que aconteceu no partido. Non podemos xulgar se esa expulsión era máis ou menos xusta. O que é unha realidade é que gañou o Pontevedra B cunha exhibición de Manu Galego que pecha este 11 136. Pablo Gardo na porta, Samu Araujo, Marcos Alonso, Arón Soto e Víctor Emino na defensiva, Alberto Maque e Alex Balboa no centro do campo, engancha Jorge Parcero, unha banda para Guisande e outra para Óscar Gil, e na punta Manu Galego. Por certo, Antón, vanche cobrar a facturiña, porque dixo por aquí Ras, dicille Antón que en Santiago guardamos a data 19 de abril, dixeche. Sí, contra Montañeiros, a falta de 5 xornadas, igual teño que ir anticipando algo máis a... Bueno, ascenso, porque... non tires os paxaros e escopetas, É unha boa data esa. Sí, no, pero ao ritmo que vai o Compus, obviamente. Iso é verdade. Pero sí, está, eu creo que está en previsión. En previsión, como pemanco tempo. Podemos falar primeiro de... Te xa o gol ese? Vou non subir agora a WeTrans, así que falo do que queiras, que nada, a ver, en un minuto... Vale, podemos ver, xa que estábamos coa Preferente Sur, imos cos destacados con vídeo, e os destacados con vídeo, bueno, non é destacado como tal, pero é un gol polémico para o Portonovo. O Antela rachou coa xeira de 6 vitorias consecutivas do Portonovo, co gol partita, que é protesta falta ao Portonovo, falta a Dadín, non sei como vedes tamén no chat. Bueno, xustiña, non sei. Que pensas que é falta? E vin o vídeo moitas veces porque non o teño claro. Non teño nada claro. A min non me parece falta, a verdade. Non me parece falta, sinceramente. O gol do Antela, o gol da vitoria, o gol partita, bueno, claro, a ver. é que
É un efecto O sea, Mandela. Outro día vin un vídeo de La Pizarra que falaba de efectos Mandela. Un efecto Mandela é algo que todo o mundo ten no seu imaginario popular, pero que realmente non é certo. E unha das cousas que comentaban era esa, que non se pode tocar o porteiro en área pequena. Iso é mentira, non hai ningunha regla, nin estivo nunca no regulamento. Entón, pódese tocar o porteiro, e creo que é unha disputa normal e corrente. Non me parece que o dianteiro do Antela desprace a Dadín en ningún momento, escápase o balón. No, a ver, que hai un choque é evidente, Sí, pero non me parece que desprace, non vai cos brazos, simplemente intenta loitar o balón, intenta rematar o balón igual que Dadín intenta collelo. O sea, non sei. Xustiña, claro, non sei. aquí pasa que informan fontes a Friga Gabola que o colexiado di textualmente non ha subido falta porque durante o partido non fostes honestos comigo. Bueno, eso xa son cousas que non sei se poden contar. Iso é corazón rosa. Bueno, no, iso é fontes de Friga Gabola. Que sí que se... Bueno. A min, se non apita, tes que comela, porque ten motivos para non pitala, así como que ten motivos para pitala. É unha xogada gris. ¿No? Eu creo que é unha xogada gris. Pasamos algún día de modo paf a 1 da mañana. Hoxe, mas sempre moi boa. Sí, a verdade que sí. Está sendo ben. Non chego a... Jatarín, eu fixen algo de forza por tentar facer o 11 onte post-Celta, pero sí que é certo que, claro, aí xa non é que sexa tarde, sesión discoteca, é que tamén, obviamente, estábamos mirando o post-partido de Teco HT da mes coa vitoria do Celta. Entón, bueno, creo que un bo horario este. No, sí, tamén é certo que os protas a 1 da mañá igual nos din tirirí que te vi, sabes? Ese sería un pouco tamén o problema. Mentres meto o gol, contas o que fixo Davo tamén, que é outro destacado con vídeo. Davo diversión no Cartaxena 1 e Ibiza 4. Mira, nos dous últimos equipos de Guillermo Fernández Romo, o novo técnico racinguista. Primeiro 0-1 para dentro, xogada casi que de FIFA, pero aí está Davo para acabar marcando en Cartagonova o primeiro gol do partido, e logo empataría o Cartaxena e de novo na primeira metade no 38, pois Davo que faría o 1-2. Creo que dá unha exhibición Bebé, porque este primeiro gol xa ten participación de Bebé, o segundo, aí está, ten participación de Bebé, chega Davo no segundo para marcar, non hai fora de xogo. E despois, no terceiro, asiste Bebé a Fran Castillo, e 1-4, que marca o ex adestrador, o ex dianteiro do Depor, Max Svensson, nun Ibiza... Que acaban de fichalo, non? A Svensson, que soou pa o Racing. Nun Ibiza que está con 23 puntos e sae do descenso, con esta vitoria, e o Cartaxena de Javi Rey, que a ver que pasa, porque lógicamente o objetivo é o ascenso, está con 27 puntos a 11 do líder, que é o Sabadell. Pois, como digo, era o por 2 de Davo Martínez, estaba onte ás 12 da noite posto como dianteiro deste 11 galego 136, pero finalmente Manu Galego pois chegou aí ao contido e creo que paga máis a pena a primeira aparición de Manu Galego co filial do Pontevedra para gañar o Lemos, que é a segunda de Davo nesas dúas empurradas, que ao final foron dúas empurradas de dianteiro, que hai que marcalos, son dous máis para o taca-taca de Davo Martínez, tipazo sempre, para o... El ratón en taca-taca. Claro, exactamente. Imos co gol do Cente, de que nos lo pedía por aí Wenceslao no chat, xa o temos, grazas Antón por curralo, e este o gol... Balón longo dentro da portería. Bueno, non está moi ben recortado. Espera, no, é que non está axustada a pantalla, perdón, así, ahora sí. Aí está, balón longo na portería, co peito e pa. Boh! Vale. Golazo, Etienne, non? Etienne Pugnol, o Puñol, ou non sei como se pronuncia o apelido. Sí, señor. Pues vaya golazo, Aí sí. docente da Academy, cuidado, tremendo. É verdad que nos etiquetaron e non o metimos, grazas a Wenceslao, por mandárnoslo. Sí, señor, no empate entre Cente de Moaña, que é verdad que non lle serve a ningún dos dous para sair do perigo, pero... É no 90 gol, É un auténtico golazo, o sea, para rascar no un 90, punto. Sí, señor. Para raboñar un punto. Grazas, Wenceslao, é un auténtico golazo este de... Como é o nome? Etienne. San Etienne. Pues habría que saber si está interesado en xogar no San Etienne, pero en principio... Algo cantadiña, di Jatalí. Jantalí sempre lle busca... No, para mí no, 4 peso peixe. Para mí no.
Para mí tampouco. Golazo de Tien, así que este eran os goles destacados que gañaron entrar no 11 galego 136. Temos apuntados o resto dos destacados ou non? No, a verdad que... A verdad que nin de coña, ¿no? Bastante traballamos para ser ás 2:11 minutos do mediodía, sí señor. No, Ti a verdad por que... certo, ti non teñas comida, igual chegas un pouco tarde. Bueno, pero non pasa nada porque están acostumados a que chegue tarde. Vale. Pero xa avisei, de que o primeiro é o primeiro, lógicamente. Quiero decir, no, pero bueno, rápidamente, do Celta, a quen podemos destacar? Ademais de Marcos Alonso, Miguel Román partidazo. Miguel Román, Javi Rodríguez. Por certo, dixo Martín, outro que está en Xeirado é Alberto Freire no Negreira, efectivamente, que marcou 2-0 na vitoria do Negreira. Que dixeron duelos de pichiches, están con 10 goles, creo que Freire e Eloi no Lalín. E con 8 chega por detrás Denis do Santirso. Sí, señor. Que máis destacados? Bueno, pues mira, Juan Cambo marcou non vai por categoría, esto va Juan Cambo marcou no 91 o gol dos Somozas que significou o triunfo no Candocia diante do Barco. Ademais de Alex Comparada, que marcou, xa vimos ese gol de asistencia de Víctor Emil co Pontevedra no Suárez Puerta. O neno pródigo de Mos, Brais Méndez, que marcou tamén coa Real Sociedade o partido que foi o venres. Claro, a martes estamos, o partido foi xa hai bastantes días, pero marcou no triunfo da Real Sociedade diante do Xetafe por 1-2. Tamén como adestrador o do Beluso, Dani Méndez, do Lalín. Por que quedache calado? Porque non sabes quen é o adestrador do Beluso? Sí. Eu non o sei tampouco, agora mesmo así de memoria non me acordo. Amoedo. Correcto, ¿No? Juan Carlos Amoedo, sí señor. Correcto. É que ano novo, un mes en padrón once galego. Aarón Paredes Costa, mítico. Oiche. Doa man, Doa man. Juan Amoedo ex do Choco, dije Talín, correcto. Sí, Aarón... Non hemos preparado ese programa, non sei que. Aarón Paredes Costa, mítico da terceira galega do Cruzeiro do Io, e meu amigo Diego Iglesias, que marcou un golazo contra o Compos en San Lázaro e contra o Arousa no campo da Lomba. Mole do Beluso, Pablo Temperán, central do Atios, marcando o primeiro e deixando a portería 0. Ademais, ten 20 anos. Lucas González tamén do Sigu, José Tizón, que foi opción de adestrador no Boiro. Encantoume este ficaboleiro que puxo Juan de Chantada, que perfectamente pode ser un futbolista ou pode ser o fontanero para que arregle o grifo. E así, pouco máis, se queres dicirte... Teño un gol máis que nos envía Nando do Ribadumia por Instagram, agora que anunciamos o do que estábamos en directo no 11 galego, así que vou facer así para que non se che quite a ti o rollo. Aparezco eu por aquí, entón vou aquí, descargo o gol, aí está. É un bo gol, un bo gol de Nando no Ribadumia. Podes ir buscando como quedou o Ribadumia esta finde e onde xogou. Pois mira, xogou no grupo primeiro, na primeira Galicia, grupo 5, ¿no? Sí. Creo que sí. Claro que sí. Si é o caretas fora, Ribadumia 3, agolada 2, marcou 2 goles Cristian López no 36 e no 38, recortou diferencias Nuno Rivero, marcou no 90 de penalti David Gómez e tamén recortaba diferencias Nuno Rivero tamén no 90 para ese definitivo. Ribadumia 3, agolada 2. Pois este é o gol de Nando. Xoga no Ribadumia, non? Ou tireime un triple? Sí, ¿no? Eso por Nando a mí non me ve nada. No. O sea, que non xoga no Ribadumia xa. Ai, xoga no Rápido de Bouzas. É o Rápido de Bouzas, non é Ribadumia. O que estábamos dicindo, al final son mesmas cores, diferente grupo, pero seguimos na primeira Galicia, neste caso grupo 6. Rápido de Bouzas 1, Vila do Corpus 1, o gol de Nando no 84, golazo, a celebración aí sobre todo aí, bueno, golazo histórico. Pero non é o mesmo grupo, é o 6, non? O Vila do Corpus é o 6, sí, o 6, e diferente grupo. Sí, na Xunqueira, en Comesaña,
ese gol de Nando, logo empatou no 90 Xoel Giraldez. Porque ademais o Vila do Corpus é o rival do Alanti a Matamá, e os que están aí man a man, que o Vila do Corpus, lembras que foi galloso a cubrir un partido aí no Vila do Corpus que lle gañou o Matamá, Matamá 44, Vila do Corpus 38, o Racing, o sea, o Rápido de Bouzas está con 24 puntos a 11 do playoff, pero bueno, este é un golazo de Nando. Creo que ten pasado no Ribadumia, por iso foi a confusión, Sí, pero en bueno. un Ribadumia, que, como está a primeira Galicia histórica, Grupo 5, Ribadumia 44, Marín 44, 14 vitorias, 2 empates, 1 derrota, goles a favor 41-43, goles en contra 10-14. E con 39 está a Unión. Pedimos perdón, isto foi completamente improvisado e bueno, son cosas que poden pasar, son moitos partidos e moitos nomes. Jatalín, Nando e Cantirando Bouzas, ves? Pero ten pasado no Ribadumia, ou polo menos xogaba no Ribadumia e non tanto, e por iso foi a confusión. Nada máis, non? Queda volta na Senra, ollo ese día. Cuidado. Quedan os adestradores, claro, quedan os adestradores da xornada. Martes, hoxe de Copa, e bueno, hai moitas cousas. Hai moitas cousas. Rubén Domínguez e Borja Fernández, dous ourensáns que poñen o por 3 no 11 galego. Aí está a foto de Antón tamén. Isto é fútbol papao, fútbol licor café. Os dous son un pouco fútbol licor café, ou non? Fútbol LK. Fútbol LK. Rubén Domínguez 45,83% dos votos da comunidade ficaboleira. Borja Fernández da Unión Deportiva Ourense 20,83% dos votos. Por 3 os dous. Quedou ás portas José Tizón do Boiro co 12,5% dos votos, Secho do Compos co 8,33% dos votos e tamén Sergio Moreira da Pontevedra B e Chofri do Puebla co 6,25% dos votos da comunidade ficaboleira, así que por 3 de Rubén Domínguez e Borja Fernández, por 3, xa, creo que hai máis adestradores, bueno, non, estes dous levan por 3, creo, non sei se hai moitos xogadores esta tempada con por 3, non me soa ningún, Pa semana, nin Rubén Domínguez nin Borja Fernández, dame igual que año en 6-0-0-8, van a estar de opción de adestrador. No, hai que dar variedade. Hai que dar variedade, xa está ben. Xa está ben. Sí, esta semana Pontevedra Arenteiro, Ponferradina Racing, Ourense Club de Fútbol Osasuna Promesas e Coruxo Atlético Astorga. E xa está, sí, dando o planning do que vai facer, claro que sí, como debe ser. Eu vou estar sábado e domingo aí na radio tamén. Todo Coitaremos, non? Querido. Por suposto, sempre. Así que creo que nada máis. Os adestradores deste 11 que lembremos quedar así: Pablo Gardo, Arón Soto, Marcos Alonso, Samoraujo, Víctor Emil, Alex Balboa, Alberto Maki, Jorge Parcero, Antón Guisante, Óscar Gil, Manu Galego. Antón, grazas. Para ano máis e mellor. Xa marchades, no, si queres quedamos aquí ata as 4 da tarde. Facemos sesión completa. Non hai presa, verdad? A ver, estivo ben, A mí moloume horario, iso sí, o de madrugar, cando sou alarmas 9:15 da mañá, Tiña que madrugar igual, hoxe. E máis hoxe correi, porque hai outros martes que chego e non hai moito que contar. Pero hoxe, claro. A verdade é que tiñen bastante minutos de protagonismo provocados pola vitória do Celta, o partido de Depor e a destitución de Xabi Alonso. Claro. Efectivamente, pois bueno, eu que non estuvo afeito a madrugar, pois hoxe custoume, pero bueno, eso é o que deu de sí este sesión Bermú do 11 grado 136, a vindeira semana non hai nin quen xogue. Hai que buscar unha marca de Bermú para que empezar a facer os 11. Pero non chegamos, o luns pola mañá non chegamos. No, o martes, que luns. O sea, pero deixar o luns libre entón, haberá que facer contidos luns ou que? Os martes, unha marca de Bermú para que va facer o 11 sempre neste horario. Bueno, se paja, eu encantado. Non hai problema. Mentre sexa por cartos, a mí tanto meten. Bueno, hai que buscar moitas marcas e hai que darlle un pouco de cera a isto. Seguiremos buscando innovacións para traer o mellor contido sobre o noso fútbol aquí en Fica coa Bola. Antón, grazas, vémonos. No vindeiro vídeo directo. De Fica coa Bola. Aperta, xente, grazas por acompañarnos xa sesión Bermú, xa pola noite, bueno, xa todo. Nos vemos en Riazor, saudade, nos partidos 40.000 da fin de semana, estas cousas. Sodes tremendos.